Bo día a todos e a todas. Antes de comezar o pleno ordinario, imos dar leitura ao manifesto institucional polo Día da Muller elaborado polo IES Sánchez Cantón por encargo do Consello da Muller. Gustaríame agradecerlle á equipa de Igualdade do Instituto e ás alumnas o seu traballo na elaboración do manifesto e facer inclusiva a felicitación a todas as equipas de igualdade dos centros de ensino de Pontevedra por reforzar día a día o noso compromiso co feminismo. A todas e a todos, moitas grazas, e teñen a palabra Cristina Martínez, Manuela González e Tala Freud. Real Academia da Lingua Galega. Feminismo. Substantivo masculino. Doutrina que defende a igualdade de dereitos entre o home e a muller. Que é o que non se entende? A nós non nos parece tan complicado. Bo día. Moitas grazas por estar aquí. Hoxe vimos aquí para agradecer os avances de quen se esforza por cambiar o comportamento machista ou ataca calquera forma de igualdade, respecto e liberdade. As mulleres temos loitado moito para facernos non con esta sociedade gobernada por homes dende hai séculos e pensamos que cada ano estamos máis preto de conseguilo. Nas últimas eleccións xerais, o 23 de xullo de 2023, o 44% das balcadas foron ocupadas por mulleres. Igual que son mulleres, 600.000 entre case 1 millón de persoas que traballan na sanidade. E somos nós tamén quen acadamos os mellores expedientes académicos. Se chegamos aquí, foi grazas ao esforzo de miles de persoas que ao longo da historia se implicaron na loita e mesmo lograron mudar as leis. E agora, que nos diga sen permiso, pase directamente á bancada, en lugar de ser vitoreado. Entre quen se desmarcou para lograr que non nos sigan metendo goles, incluímos a todos eses homes que se responsabilizaron non só destas reformas colectivas, senón tamén de pequenos cambios do día a día. Os homes que actuaron responsables e maduros, requisito clave que lle queremos pedir a quen realmente crea na igualdade entre persoas, independentemente do seu sexo, xénero, raza ou condición social. Pedimos respecto e madurez, pero retos que nos quedan por diante, que ás veces son complexos de acadar debido ás tecnoloxías, a falta de educación en valores ou a incapacidade por parte da rapazada a actuar de ter unha opinión propia. A causa dos e das chamadas influencers, certa rapazada perde a capacidade de pensar por si mesma e pasan a ser unha copia destas celebridades. Nos últimos tempos, moita xente famosa expresa a súa opinión sobre o feminismo e, aínda que hai moita que está completamente a favor, sempre hai algún cavernícola que quedou atrás. Por isto, é necesario estar alerta ao contido das redes e traballar para que as persoas volvan ter voz propia e non estean a copiar o que di a xente famosa. Todo o mundo ten dereito a pensar e opinar, pero hai cousas que non se poden debater. A verdade é indiscutível. É un feito demostrado e sen mutación ninguna. É a verdade. E a verdade é que o machismo é a actitude de preponderancia dos varóns respecto de nós, e o feminismo é a doutrina que defende a igualdade de dereitos entre o home e a muller. Nós somos as víctimas desas equivocacións léxicas. A moitas persoas, maioritariamente homes, non lles entra na cabeza que a palabra feminismo non pon a muller por enriba do home, e que a palabra feminazi é unha falta de respeto a todas as mulleres que traballamos por un mellor futuro. Non só as nosas fillas, senón as fillas de todas. Para que ningunha sexa obrigada a casar con un home de 30 anos maior, para que ningunha irmá afgá ou de calquera outro país sega sen ter dereito a falar ou a amosar calquera parte do seu corpo, para que ningunha teña que soportar a ignorancia de quen non sabe diferenciar o machismo que nos lastra do feminismo que nos fai avanzar. Pero hoxe non vimos aquí a explicar o feminismo a alguén que xa o entende. Segundo moitos estudos, máis da metade das mulleres decláranse feministas, mentre que nos homes son 30%. E como máis do 80% deses homes son afeccionados ao fútbol, imos intentar explicar o feminismo cun símil deportivo. A defensa sería o feminismo, mentres que o machismo é o atacante. Pero un atacante que leva moito tempo intentando deixarnos atrás. Un atacante, pois, que está por diante da defensa, nun claro foro de xogo. Así que calquera gol que nos meta é ilegal, aínda que moitas veces quen arbitra non o vexa e todo pareza válido. Nos queremos que teñades claro que, aínda que neste momento o marcador parece reflectir vantaxe cara ao machismo, queda moito partido, e xuntas e xuntos faremos unha barreira para evitar que siga avanzando. As mulleres somos máis da metade da poboación, e leamos séculos oindo que somos inferiores. Aínda que hoxe
E isto é unha realidade non só en países por desenvolver, senón mesmo nas declaracións que temos que escoitar aquí, de boca de que non se dá conta da súa situación de privilexio. Os números non menten. Moitos homes pensan desta maneira, e o que é máis preocupante, aínda hai mulleres que os creen cando lles din que somos menos que eles só polo xénero. Pero hoxe non vamos pôr o foco nisto. Hoxe queremos agradecer os moitos avances que nos destes as persoas feministas. Grazas. Grazas pola loita constante, polos esforzos, polo cambio, pola reivindicación, pola axuda e pola colaboración. Aínda estamos lonxe de crear un mundo tópico para o feminismo, pero, grazas a moitas persoas que colaborades co vosso esforzo, estamos moito máis preto de conseguilo. Ben, imos a iniciar o pleno ordinario de marzo de 2025. Primeiro punto na orde do día, a aprobación do borrador da acta da sesión ordinaria 17 do 2 de 2025. Algúnha intervención ao respecto? Se non hai intervencións, dáse por aprobado por unanimidade. E pasamos á parte resolutiva, punto número 2, ratificación da súa inclusión por urxencia, resolución da reclamación presentada e aprobación definitiva dos orzamentos xerais do Concello para o ano 2025 e cadro de persoal. Ratificación da urxencia enténdese admitida por todos os presentes. Pero foi a comisión? Sí, hai... Vale, dalle. Bos días. Ten a palabra o señor secretario. Moitas gracias, señor presidente. Logo de ratificar a urxencia pola unanimidade dos presentes, dou lectura ao tamén da comisión informativa posterior, unha vez convocada a presente sesión. O asunto determinouse na sesión da Comisión de Economía e Facenda do 20 deste mes, no que se modifica a proposta en canto aos informes que serven de motivación á inadmisión e desestimación da reclamación, incluindo tamén o de intervención. Os termos da proposta que se somete a votación son, pois, os que proceden do ditame, que foi favorable cos votos en contra dos membros do Grupo Municipal do Partido Popular e a favor dos restantes. Moitas grazas, señor secretario. Algúnha intervención? Señor González Carballo, ten a palabra. Agora sí. Moitas grazas, bos días a todos e a todas. Para facer unha pequena intervención sobre este asunto e dicir que na última sesión plenaria celebrada o pasado día 17 de febreiro de 2025 aprobouse inicialmente o orzamento para o exercicio deste ano, someténdose posteriormente á exposición pública a efectos de reclamacións. O plazo de exposición pública da aprobación inicial do orzamento rematou o 17 de marzo de 2025. Pois ben, ese último día foi presentada unha única reclamación á aprobación do orzamento. Ben, como é preceptivo, a referida alegación foi sometida aos respectivos informes técnicos tanto do órgano de xestión orzamentaria e contabilidade como da intervención municipal, que ambos os dous órganos informan que a propia lei de facendas locais, o texto refundido da lei reguladora de facendas locais, establece que só son 3 os motivos polos que se pode entablar reclamacións ao orzamento. Unha, por non axustarse a súa elaboración
aos trámites establecidos, 2 por omitir o crédito necesario para o cumprimento das obrigas que sean exixibles e, por último, por ser manifesta a insuficiencia de ingresos en relación cos gastos. Ben, deste precepto, o que se deduce é que na fase de reclamación dos orzamentos aprobados inicialmente non cabe facer calquer tipo de reclamación, senón somente as que estén encadradas dentro destes 3 supostos. Pois ben, na reclamación que foi presentada o día 17, pois na mesma, nesa única reclamación, fai 2 alegacións. A primeira, na que tanto o propio informe da intervención como do órgano de contabilidade pois dice que procede a inadmisión porque na tramitación deste expediente non se está aprobando gasto algún, senón que o que se fan é previsións do estado de ingresos e gastos. Por tanto, procede a súa inadmisión. E a segunda alegación que podería ser encadrada dentro de un destos 3 apartados, pois se informa que a estrutura orzamentaria das entidades locales xa tal como se fixo constar, pois é tida en conta, evidentemente, como non pode ser de outra maneira, na propia elaboración do orzamento e, por tanto, procede a desestimar porque non há lugar a esa reclamación. E, en base a esos referidos informes, é o que sometemos a votación a proposta que foi a comisión de inadmitir, por un lado, a alegación primeira e, por outro lado, desestimar a alegación segunda desa única reclamación presentada. Moitas grazas. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor Puentes, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. E, bueno, pues, permítanme simplemente unha breve referencia no inicio desta intervención para lembrar, estou seguro que en nome de toda, en fin, facéndome eco tamén do sentir de toda a corporación, o pasamento de Manolo Barreiro hai unhas semanas, ao que desde este grupo municipal queremos tamén recoñecer aquí públicamente o seu traballo e transmitirlle pois á súa familia e aos seus coñecidos todo o noso agarimo. E en relación co asunto que estamos a debater, o Partido Socialista pois vai manter o voto expresado na Comisión Informativa, vai permitir, por tanto, e darlle luz verde á aprobación do orzamento do Concello de Pontevedra para o ano 2025, froito do acordo que asinamos hai xa algo máis dun mes co Goberno Municipal. E sí que queríamos facer unha referencia tamén ás alegacións formuladas, neste caso polo sindicato Comisións Obreras ao orzamento, non? Porque, efectivamente, hoxe neste punto da orde do día debatemos, eu creo que dúas cuestións, non? A técnica, a formal, a que ten que indicar o sentido do voto, que é a aprobación ou non do que contén estas alegacións, este recurso como contido contra o orzamento municipal, e aí, bueno, pues neste caso, o Concello de Facenda decía clarísimo, non? O informe de intervención pois non deixa lugar a dúbidas, nun caso propón a inadmisión da emenda, do recurso, noutro caso propón a desestimación da mesma, non? Pero creo que cometeríamos tamén un erro se non nos referísemos brevemente ao fondo desas alegacións que se formulan, non? Que teñen que ver fundamentalmente co pago de horas extras e co pago da nocturnidade e do traballo en días festivos, pois de xeito liñal ou non. É certo que neste caso existe unha sentencia que condenou no seu momento ao Concello a recoñecelo case con carácter liñal e universal o pago destes servicios, fundamentalmente en bombeiros e en policía, no que ten que ver coa nocturnidade e cos festivos, e que se incorporou, se resolveu esa sentencia incorporando isto ao complemento específico, pero tamén é verdade, e nós aquí compartimos o que se formula por parte dos representantes dos traballadores, é verdade que parece lóxico que a marxe de cumplir esa sentencia e a marxe de que no complemento específico estes dous corpos podan ter recoñecido esta nocturnidade, esta festividade e demais, e as horas extras, é certo que tamén parece lóxico, como digo, que quen as fai de verdade, distinguindo por funcións entre os diferentes corpos, cobren algo máis que quen non as fai como tal, non? Por tanto,
Nós o que entendemos, e o propio informe de intervención xa nos indica o lugar a seguir, é que isto será das cuestións que teremos que abordar, evidentemente, e que haberá que abordar de cara a futuras negociacións co personal para facer realidade algo que é lóxico e algo que é xusto. De feito, o propio informe de intervención non entra no fondo do asunto e di concretamente nunha frase que ao que parece que fai referencia esta alegación non é a incorrecta imputación de tales gastos, senón a valoración do propio concepto de complemento específico, algo que excede ao expediente orzamentario e que deberá ser abordado no caso dunha hipotética reformulación ou aprobación da relación de postos de traballo do Concello de Pontevedra. Isto, combinado coa necesidade de máis persoal na Policía Local e en bombeiros que nos compartimos e nos defendemos, pois entendo que ten que ser algo que debamos abordar e que se debe abordar a partir de agora con diálogo cos representantes dos traballadores e que podería ter unha solución moi fácil, que era a habilitación dun fondo municipal que nos permita complementar esa nocturnidade, festividade e horas extras que fan de verdade determinados traballadores e traballadoras deste Concello. E aí toda a colaboración do Partido Socialista para seguir avanzando e colaborando neste asunto. Polo demais, e remato, quero lembrar que este acordo orzamentario vai permitir, ademais das grandes cifras, mobilizar algo máis de 4 millóns de euros que foron acordadas entre o Partido Socialista e o Goberno Municipal e, particularmente, no caso dos traballadores e traballadoras do Concello de Pontevedra, pois non colmar nin de lonxe todas as aspiracións e reclamacións que teñen, pero si dar algún paso na dirección correcta, como é esa habilitación dunha primeira partida para realizar o estudio que permita poñer en marcha a carreira profesional dos traballadores do Concello de Pontevedra, un estudio que terá que ser elaborado e abordado a partir neste ano 2025, e tamén duplicar a cantidade destinada á productividade dos traballadores e traballadores do Concello de Pontevedra, e non só duplicar a cantidade, garantir que se paga e fixar e acordar tamén uns criterios obxectivos que garantan un reparto xusto e equitativo desa productividade. Ademais dun incremento na área de benestar social de 3 traballadores, un técnico a 2 que neste momento está vacante, un administrativo ou administrativa que quedará vacante por xubilación en breve, e incorporar unha nova traballadora ou traballador social tamén á área de benestar social, ademais de garantir o carácter estable e permanente dos postos de traballo desta área na medida na que legalmente se poda. En definitiva, eu creo que é un bo acordo para os veciños e veciñas, un acordo que tamén en materia de persoal, que leva sendo discusión durante moito tempo neste Concello, se dan pasos na boa dirección, o cal non implica que todo o traballo estea feito e que non debamos seguir traballando, e aí insisto toda a colaboración do Partido Socialista para poder consensuar, negociar e poder chegar a acordos no bo sentido como fai este orzamento. Por tanto, nos, como digo, mantemos o voto expresado na comisión e favoreceremos a aprobación do orzamento municipal para o ano 2025. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puente. Señor Domínguez, ten a palabra. Bueno, pues un poco sorprendido que el día que se aprueben los presupuestos el Partido Socialista venga a decir que va a empezar a negociar con los trabajadores. Podía haberlo hecho bastante antes, desde luego. Llegar ahora y decir lo que va a empezar a hacer cuando está ahora afirmando unos presupuestos que son malos para Pontevedra. De todas formas, señor Lores, yo creo que estos presupuestos, yo detecto un error. Aquí faltan 25 millones del Pontevedra Flue. Yo no los encontré. No sé si estarán. A lo mejor usted los ha encontrado, pero yo no los he encontrado. Simplemente y rápidamente decir que son unos presupuestos malos para la ciudad de Pontevedra, unos presupuestos que creemos que son insolidarios, que perjudican al deporte, que no abogan por la seguridad, que se olvidan del tráfico y, sobre todo, se olvidan del aparcamiento, en el que va a empeorar las parroquias, se van a deteriorar los barrios, se va a deteriorar las instalaciones deportivas que reducen su gasto y, desde luego, unos presupuestos que lo que van a contribuir es que en Pontevedra se sigan cerrando negocios día tras día como está haciendo ahora. Explicar que, como se vota conjuntamente, el voto del Partido Popular va a ser negativo a los presupuestos de forma definitiva. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Algúnha outra intervención? Señor González Carballo, ten a palabra. Ahora, moitas grazas. Eu é que non entendo que parte dos informes de intervención ou contabilidade non entendeu o señor Domínguez, porque fala do que falan, que non son
non fala de outras cousas, fala de que ou se inadmiten ou se rexeitan, ou se desestiman. Por tanto, non entendo que tal. E, de todas maneiras, no seu cargo que ten de vicepresidente da Diputación, eu conminaría a que chamara o accionista mayoritario de Zara para que cambie a súa línea empresarial, xa que agora ocupa ese cargo de tanto rango, pois creo que non estaría nada mal, non? Mire, estes orzamentos son tan bons, que solo con dúas das actuacións que veñen, xa só digo con dúas, que unha que é a renaturalización dos Gafos e outra que é o do Parque da Parda, só con esas dúas xa pagaba a pena o orzamento. Por tanto, non só estamos dentro do maior orzamento da historia, sino todas e cada unha das cousas que contemplan darían para facer un orzamento. E, en todo caso, como somos moi insolidarios, eu animo que vostedes falen cos seus compañeiros de Poio e de Marín para que tamén vayan á línea da solidaridade. Moitas grazas. Moitas grazas, señor González Carballo. Señor Puentes, ten a palabra. Sí, moitas gracias. Eu, señor Domínguez, invítolle a que por unha vez lea, só por unha, pero que lea, que se tome o tempo de ler a Estrategia Pontevedra Flúe, contemple que ia ali incluída, cotexe co que vai neste orzamento e dígame se hai ou non hai obras claves. Facía mención agora o Concello de Facenda unha delas, que é a renaturalización do Gafos, neste orzamento ou non. Sobre como conseguir fondos europeos ou non, como sobre conseguir ou non fondos europeos, cando quera, tomamos un café, explícolle o método, e igual aínda consigue sacar algo para Santa Clara e aínda consigue facer algo de Santa Clara antes de que cheguen as seguintes eleccións municipais, porque a este paso nin xardín, nin convento, nin nada, antes de que teñamos que volver a votar os pontevedres e pontevedras, a pesar do que prometeu vostede abrir no primeiro ano, xa van dous casi. E, en todo caso, escoitada a súa intervención, o único que podo facer en nome do Grupo Socialista é felicitar ao Grupo Municipal do Partido Popular por todo o conseguido a favor dos traballadores e traballadoras do Concello de Pontevedra e a favor dos veciños e veciñas de Pontevedra na aprobación deste orzamento municipal, que é nada. Moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Domínguez, ten a palabra. A lo mejor el que tenía que leer Pontevedra Flúe es Pedro Sánchez o los ministros del PSOE para saber dónde están esos 25 millones, porque desde luego los 25 millones en Pontevedra no están y usted los prometió. Los comprometió y dijo que fuese o no alcalde estarían aquí los 25 millones del Pontevedra Flúe. No están. Un bluff. Pero bueno, usted sabrá lo que quiere hacer. Y desde luego, ¿qué se puede esperar del Partido Socialista? Que pasa de llevar al alcalde a los presupuestos a una moción de confianza porque no valen y prácticamente los mismos presupuestos, llevarlos a una aprobación y felicitarse. Ese es el camino del Partido Socialista, que hoy está aquí, mañana está allá y probablemente pasado esté en República Dominicana, que es a donde van todos los corruptos del Partido Socialista. Muchas gracias. Moitas grazas, señor Domínguez. Non hai máis intervencións. Sí, é que non anotaras aí. Ten a palabra o señor González Carballo para concluir. Moitas gracias, señor alcalde. Nada, o sea que nesta segunda intervención deixou clarísimo que estes son uns orzamentos boísimos, por non utilizar unha palabra malsonante. Por tanto, estamos diante dos mellores orzamentos da historia do Concello con diferencia. E lamento que non me recollera a miña petición de falar cos alcaldes de Poio e alcaldesa de Marín polos conflitos abertos que teñen da policía local e polo en Poio, por exemplo, teñen 7 policías locais, non fan turno de tarde, etc. Piden 17. Perdón, 21, que comparado co de Pontevedra, evidentemente, moitísimo menos comparativamente, pero que iso. E en Marín, que, tal como aparece nos medios de comunicación, se negan a pagarlle as sentencias recoñecidas judicialmente. Por tanto, insisto, xa a segunda vez que yo pido, falen con eles. Moitas gracias. Grazas. Vale, que sea...
Que sea breve, que sea breve. Pero é que o punto na orde do día acabouse, xa cerrou... Bueno, vale, por alusións. Veña. Pareceme gravísimo que se deslice a máis mínima sospeita de corrupción sobre min ou sobre calquera membro deste grupo municipal. Pareceme gravísimo. Entón, pídolle ao señor Domínguez que rectifique o seu comentario e que aclare que non ten nin a máis mínima sospeita, nin a máis mínimo indicio, nin quixo decir o que toda a sala entendeu que quería decir, que era acusarme a min de corrupción ou acusar a algún membro deste grupo municipal de corrupción, porque nin nós caemos na tentación nunca de, a pesar de todo o lixo e toda a basura que teñen vostedes no seu partido condenado por corrupción, de relacionalos a vostedes coa máis mínima sospeita de corrupción a nivel persoal. Así que pídolle que, por favor, o aclare. Yo entiendo que estén ustedes preocupados con la corrupción de su partido. Podrá hablar lo que quiera. Desde luego, ahora mismo el Partido Socialista está acosado por casos de corrupción. No me consta ningún caso de corrupción en el grupo municipal del PSOE de Pontevedra, si quiere usted. ¿Pero a quién me refiero? Pues mire, me refiero al señor Ábalos, por ejemplo, que es un socialista. ¿A quién me refiero? Me refiero a Coldo, que era compañero suyo. ¿A quién me refiero? Me refiero al hermano de Pedro Sánchez, que está imputado por corrupción. ¿A quién me refiero? Me refiero a la mujer de Sánchez, que resulta que no tenía con... escuchar quiénes son los corruptos del Partido Socialista, pero se lo digo yo y luego se lo reitero. Muchas gracias. Sométese o asunto a votación. Votos en contra, señora... Sométese a votación o asunto. Votos en contra da proposta. 11. Abstencións. Ningunha. Votos a favor. 14. Apróbase por maioría. E pasamos ao punto número 3, proposta de aprobación de facturas en previa tramitación. Señor secretario, ten a palabra. O asunto determinouse na comisión informativa anterior da 19 deste mes, favorablemente cos votos en contra do Grupo Municipal do Partido Popular e a favor dos restantes. Moitas grazas, señor secretario. Algúnha intervención? Non hai intervencións. Sométese logo un punto a votación. Votos en contra. 11. Abstencións, ningunha. Votos a favor, 14. Apróbase por maioría. Se non vota, se entende que se abstén. Sí, pero por qué? Punto número 4. Ratificación da súa inclusión por urxencia e modificación dos acordos de determinación dos requisitos básicos a comprobar no sistema de fiscalización previa limitada no Concello de Pontevedra, acordos plenarios e aprobación do texto refundido, rectificándose o erro material na proposta de acordo desta alcaldía 14/3, sustituindo onde pon fiscalización plena limitada por fiscalización previa limitada. Señor secretario, ratificamos a urxencia. Señor Puentes. Sí, pero... Os termos son distintos dos que xa. Xa, pero está incluído, non pasa nada por ratificarlo. A ver, está en orde do día. Está na orde do día. Bueno, en todo caso, por se acaso, ratificamos a urxencia e despois...
Vale, e o señor secretario ten a palabra para ler o dictamen da comisión, non? Sí. Determinouse favorablemente por unanimidade nos termos que resultan da aprobación que, bueno, máis os termos da aprobación son os que resultan da convocatoria coa sustitución de plena limitada por previa limitada. Muchísimas gracias, señor secretario. Somete su punto a votación. Votos en contra, ningún. Abstención, ninguna. Votos a favor, 25. Apróbase por unanimidad. Punto número 24. Faltaba nada. A ver, el 24. Vale. Punto número 5. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para ampliar os premios Cidade de Pontevedra 2025. Señor secretario, ten a palabra. O asunto ditaminouse favorablemente na Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 13 deste mes, coa abstención dos membros do Grupo do BNG e o voto a favor dos restantes. Moitas grazas, señor secretario. Ten a palabra a señora Raquel Martínez Lorenzo, pode ser? Sí. Moitas Gracias, señor alcalde, y buenos días a todos. Los premios Cidade de Pontevedra constituyen un importante reconocimiento a personas e entidades que han contribuido de manera destacada al desarrollo, la cultura y la proyección de nuestra ciudad. Actualmente estos premios se dividen en dos categorías, una dirigida a personas físicas, que es el reconocimiento individual a una persona por su labor relevante, y una segunda categoría dedicada a persona jurídica, asociaciones, entidades o colectivos. Las bases para la entrega de estos premios indican que el jurado valorará y tendrá en cuenta especialmente la labor desarrollada por los candidatos, sobre todo a lo largo del último año. Debido a esto, consideramos que existe un vacío en el reconocimiento de aquellas personas que a lo largo de toda su vida han dedicado un esfuerzo importante a la mejora de Pontevedra, en distintos ámbitos, ya sea en el plano social, cultural, económico, deportivo o en cualquier otra faceta de relevancia para la comunidad. Con las bases actuales, al hacer énfasis en la labor desarrollada en el año correspondiente al premio, se puede dejar fuera de los mismos a pontevedreses que han trabajado de manera constante en la mejora de la ciudad y no contemplar adecuadamente su contribución a Pontevedra. Estos premios Cidade de Pontevedra no tienen dotación económica, son honoríficos, por lo que la creación de una tercera categoría no implicaría un gasto adicional y sí pondría en valor a todos los vecinos que trabajan día a día por el reconocimiento de nuestra ciudad. Es por ello que proponemos la creación de esta tercera categoría dentro de los premios Cidade de Pontevedra, destinada a reconocer la trayectoria personal de un pontevedrés o pontevedresa que a lo largo del tiempo haya trabajado y contribuido de manera excepcional al crecimiento y bienestar de nuestra ciudad, no centrándose su valoración en su aportación en un único año. Por todo ello, proponemos a la Junta de Gobierno Local del Concello de Pontevedra, por un lado, ampliar los premios Cidade de Pontevedra con la creación de una tercera categoría denominada Premio de Honra Cidade de Pontevedra, destinada a reconocer la contribución de ciudadanos que a lo largo de su vida hayan tenido un impacto positivo y duradero en la ciudad. Por otro lado, establecer los criterios y mecanismos para la selección y concesión de esta nueva categoría, garantizando la transparencia y la participación pontevedresa en su propuesta y valoración. Y, por último, proponemos la modificación del reglamento de los premios Cidade de Pontevedra para incluir esta nueva categoría y definir su proceso de concesión. Muchas gracias a todos. Gracias, muchísimas gracias, señora Martínez. Ten a palabra señor Gómez Junquera. No. Vai por orden inverso. Claro, por eso. Carmen Hermo, sí. Grazas, señor alcalde. Señora Martínez, benvidos á cultura, todos os seus compañeiros. Eu estaba contentísima porque vin traballo colaborativo nesta proposta, porque naceu dun momento necesario, cando buscábamos a excelencia para dar exemplo aos pontevedreses, a nosa xuventude, buscando tamén a participación desa memoria. Con ese terceiro premio dixen, ostras, estamos traballando todos xuntos. O que non sabía é que a creatividade recén descoberta polo señor Domínguez ao entrar no ámbito cultural
iba a servir para cousas que non eu rexeito totalmente, como este tipo de discursos que tivemos hai un momento. Considero que non proceden neste tipo de pleno, sí procede este tipo de traballo colaborativo na búsqueda de boas ideas veñan de onde veñan, porque moitas veces non se poden rexeitar simplemente porque estén dun bando ou de outro, son boas ideas e temos que leválas a cabo, sexa como sexa, e buscando os orzamentos como sexan, porque os orzamentos tamén poden pasar o plazo e non se poden levar a cabo ou polo que sexa, porque non hai unha actitude colaborativa como debería haber. Aquí hai actitude colaborativa. Aquí penso que imos a facer avanzar, aínda que sexa este pouquiño nun premio que non leva dotación económica, pero sí leva excelencia. Si queremos que a xente, que os nosos, a xuventude, pense en Pontevedra como unha cidade de excelencia. Isto pode ser un avance. Outro non avanza, outro bloquea. E non se pode bloquear tampouco a excelencia. Temos que apoiala, do bando que sexa. E o traballo é o traballo. E cando hai un bo traballo, señora Martínez, como é este, o imos apoiar a tope, claro que sí. E o Grupo Socialista imos apoiar a súa moción. Moitas gracias. Moitas grazas. Ten a palabra o señor Gómez Xunqueira. Moitas grazas, señor alcalde. Moi bons días a todos e a todas. O pasado día 13, xoves, houve unha comisión de benestar social. Previamente, arredor das 10 da mañán, presentouse, como arredor dunha hora antes da comisión, presentouse esta moción que, aínda así, despois dun debate, foi tratada nesa comisión. Aí o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego pediu a posibilidade de absterse ata este pleno porque non tivemos oportunidade de estudala como todo o mundo comprenderá. De feito, a min, como presidente da comisión, chegoume a comunicación de que estaba presentada xa coa comisión iniciada. E, polo tanto, foi imposible que a estudásemos antes desa comisión. Unha vez lida a moción, chámanos a atención que nela aparecen algunhas imprecisións. Algunhas non teñen trascendencia, por exemplo, cando se afirma la creación de unha terceira categoría non implicaría gasto adicional. Si implicaría, pequeniño, pero implicaría, xa digo, non tería trascendencia. Outras poderían ter unha trascendencia algo maior, incluso levar a que a moción non tivese ninguna trascendencia, ningún peso, ninguna virtualidade, porque se propone la modificación del reglamento de los premios, que é unha cousa que non existe. Os premios regúlanse por unhas bases que foron aprobadas por unanimidade no ano 2000. Xa digo, poderíamos entender que quere dicir outra cousa. Outras son máis graves, algunha discutível. Por exemplo, a min dá-me impresión de que non se fai referencia a que os premios Cidade de Pontevedra non os entregan os grupos municipais, sino un xurado no que participa directamente a veciñanza do Concello. E outros, a min si me parecen gravísimos e nos levarían a que fose para o grupo do BNG moi difícil votar a favor desta moción. Por exemplo, no punto 1, propónse crear un premio para algunha persoa que ao longo da súa vida hayan tenido un impacto positivo e duradeiro na ciudad ou nas parroquias. Sería no Concello, non na cidade. Ao mellor, esta imprecisión igual é de máis trascendencia. Claro, probablemente todo isto ven derivado de esa celeridade e de que non houbo tempo a debatir con calma esta moción. Non como se fixo nas bases do ano 2000, que se repasan a acta daquel pleno de novembro, teríamos aínda moitos meses por diante para chegar a un acordo. Tanto o señor Luís Bará como a señora Teresa Casal, como o señor Celestino Lores por parte do Partido Popular, fan referencia ao ben que estivo, a unanimidade, ao traballo que se fixo e que se chegou a un acordo unánime. E máis, é moi interesante a intervención do señor Tino Lores, tal e como aparece resumida na acta, que fai referencia ao traballo importantísimo que se fixo na comisión. Demorado, para chegar a acordos, etc. Aí, de verdade, hai un cambio no Partido Popular que se lo deberían vostedes, ao mellor, facer mirar un pouco.
igual era mellor traballar como se traballaba cando estaba o señor Celestino Lores nestes asuntos. Ben, e logo hai outros aspectos que, como lle digo, son máis discutíveis. Son discutíveis, non quere decir que non esteamos de acordo, que non se poda chegar a un acordo, que non haxa posibilidade de aí acordar algo, pero sí creemos que son mellorables. Por exemplo, no punto segundo falan vostedes de garantir a transparencia e a participación pontevedresa na proposta de valoración. Home, isto, lendo as bases, a min se me parece complicado, porque na base segunda dos premios dice, máis ou menos literalmente, que os candidatos de ambas as dúas modalidades do Premio Cidade de Pontevedra poderán ser propostos por calquera asociación, institución, entidade ou colectivo pontevedrés e que xustificarán eles mesmos por que esa candidatura e non outra. E en caso de que o xurado non lle servan, despois de dúas deliberacións, poderán propor por unanimidade outra candidatura que deberá ser aprobada por unanimidade. Paréceme difícil mellorar isto e buscar máis unanimidade, pero xa lle digo, seguro que é posible facelo e se o discutísemos poderíamos chegar a un acordo. E, ademais, eu creo que, como lle decía antes, non se fai suficiente referencia a que no xurado están as asociacións veciñais, culturais e os medios de comunicación da cidade. Por iso, gustaríame propoñerlles unha modificación. E se non a tivesen claro, se creen que é demasiado apresurado, pois devolver a moción á comisión para que podamos ali chegar a un acordo. Léolle a proposta de emenda que sustituiría a súa proposta de acordo. Iniciar o proceso de revisión das bases do Premio Cidade de Pontevedra, garantindo a participación nel das entidades sociais coa fin, como mínimo, de mellorar os procesos de proposta de candidaturas e selección de premiadas e premiados e, un segundo apartado, analizar a inclusión dunha nova categoría denominada Premio de Honra Cidade de Pontevedra, destinada a recoñecer a contribución de cidadás e cidadáns que durante a súa vida tivesen un impacto positivo e duradeiro no noso Concello. Creo que recolle as súas propostas e, ademais, dá pé a que participen nese proceso outras entidades que non sexamos os grupos municipais. Moitas grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Señora Martínez, ten a palabra. Bueno, yo decir varias cosas. Yo saqué el tema en otra de las comisiones, el tema de ampliar los premios Ciudad de Pontevedra, en la que no se le dio, no lo vi que se le diese pues mucha importancia, ni vi que tampoco se fuese adelante, con lo cual por eso lo presenté como una moción. Cuando hablo de ciudad me refiero a todo el concello de Pontevedra, un modelo de ciudad, no me refiero solamente al centro de la ciudad. Cuando yo también me leí las bases del premio y también sé cómo se proponen y que también sé que las asociaciones vecinales y las culturales también forman parte de los premios. Y no era mi intención que en esta tercera, o sea, básicamente lo que quería es ampliarlo con esta tercera categoría, no cambiar las bases, sino a la hora de establecer los criterios que fuese una cosa similar, pero sí que hablarlo a la hora de dejarlo reflejado para ampliar esta tercera categoría. Vamos, yo creo que está claro lo que pretendía decir. A lo mejor no, pues eso, pues puede haber pequeñas ciudad, cuando me refiero claramente a concello, y me refiero a que garantizo la transparencia y participación pontevedresa, al igual que se está haciendo actualmente con los premios Ciudad de Pontevedra. Eso es lo que quiero decir. Yo creo que está bastante claro en la proposición. Muchas gracias. Señora Martínez, ¿alguna outra intervención? ¿Acepta o non acepta a emenda? Eso. A autora da iniciativa. Señora Martínez. Non acepta. Ben, señor... Ten a palabra.
A miña proposta iba en dous sentidos, ou a emenda ou, se non, devolvela á comisión. Entendo pola intervención. Disculpe, señor Xunqueira, despois xa interven vostede pechando, se quere. Pero, bueno, eu penso que a moción e a proposición da señora Martínez estaba ben clara. Nos entendímola ben, non, salvo eses matices que podían caer dunha banda ou de outra, imos pensar ben e que caigan da banda do avance e da proposta. É algo que sempre se deu esa posibilidade de incluir a memoria a ese tipo de persoas ou entidades que levan unha traxectoria, pero que xusto nun determinado momento do ano non teñen acadada esa excelencia, pero sí unha excelencia global. Penso que é algo que levaba moitos anos discutíndose en certos momentos, en determinados momentos, nesas comisións. Respecto á modificación do señor Xunqueira non estamos de acordo tampouco, porque consideramos que están ben representadas todas as partes que interveñen neses momentos cara ás diferentes propostas e sen máis intentar facilitar e apoiar unha cousa que nos parece propia dunha cidade tan estupenda como queremos que sexa esta. Nada máis, grazas. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Dalle, ten a palabra. Moitas grazas, señor alcalde. Pois a miña proposta iba en dous sentidos para intentar que este debate chegase aínda a mellor porto, que era ou votar a miña emenda ou devolvela á comisión para que puidésemos debatir isto con un pouco máis de fondura e chegásemos aquí cunha moción que, como calquera texto xurídico administrativo, fose precisa e dese canto menos lugar a interpretacións mellor. Pero, bueno, se non pode ser, pois que lle imos facer? Porque eu estou seguro, despois de escoitar as intervencións, de que poderíamos chegar a un acordo. Pero con esta tramitación atolondrada, quizáis, pois vai ser complicado. Bueno, pois absterémonos nesta votación. Moitas grazas, señor Gómez Xunqueira. Sometemos o punto a votación. Votos en contra da proposta, ningún. Abstencións, 9. Votos a favor, 15, 16. Apróbase por maioría. Punto número 6. Proposición do Grupo Municipal do PSDG-PSOE relativa á asunción por parte da Xunta de Galicia da Unidade de Drogodependencia do Concello de Pontevedra. Señor secretario, ten a palabra para ler o dictamen da comisión. Si, dictaminouse favorablemente na Comisión do Pleno de Benestar Social, Cultura e Dinamización Sociocultural do 13 deste mes, coa abstención dos membros dos grupos do Partido Popular e do BNG e o voto a favor do grupo do PSDG-PSOE. Moitas grazas, señor secretario. Señor Reipazos, ten a palabra, non? Efectivamente, está. Dame de non... Señor secretario, ten a palabra. Sí, efectivamente, consta unha emenda de modificación que haberá de ser votada previamente porque se presentou con máis de 24 horas de antelación por parte do Partido Popular. Pero eso se trata despois. Bos días a todos e a todas. Fago un pequeno avance, logo comento o tema da emenda de modificación que fai o Partido Popular. Compre recordar que as unidades de atención á drogodependencia xurden na década dos 90, a de Pontevedra xurde no ano 1992, co fin de dar unha resposta inmediata a unha gran problemática social e un aumento imparable naquela época, como era o consumo e adicción ás drogas, problema social que en Galicia, por desgraza, coñecemos todos moi ben.
Os socialistas sempre creemos que as adiccións, con e sin sustancias, son patoloxías que deben ser abordadas de xeito integral no sistema público de saúde para garantir o seu dereito de todas as persoas doentes. É, por suposto, unha anomalía que vulnera os dereitos das persoas con adiccións que as unidades de drogodependencias sexan xestionadas polos concellos ou ONGs que non teñen competencias en materia sanitaria. É por elo que, na época do bipartito, con Emilio Pérez Touriño, iniciamos o procedimento para que estas unidades foran dependentes da Xunta de Galicia. Pero desde o 2019, tanto o señor Feijóo como o señor Rueda foron incapaces de integrar as unidades no sistema público de saúde. Levan anos adiando esta transferencia, xestionadas e sufragadas polos concellos, negándolle o dereito a unha atención sanitaria integral dentro do sistema público de saúde aos pacientes que elas acuden. Moitas das persoas con adiccións, drogas, alcoholismos, ludopatías son unha poboación especialmente vulnerable e presentan patoloxías de carácter dual, é dicir, unha adicción asociada a un problema de saúde mental que precisa dos servicios públicos para ser abordado pola Administración. É unha Administración competente que non é outra que a Administración autonómica. Neste caso, é a Xunta de Galicia a través dos Sergas. Os socialistas sempre traballamos para garantir o dereito a unha atención sanitaria de calidade e integral dentro do sistema público de saúde, tamén para as persoas con adiccións e patoloxías duais. Por elo, no ano 2021, o Grupo Socialista presentaba unha proposición non de lei no Parlamento galego que foi aprobada por unanimidade en a que se reclamaba un plan galego de saúde mental, un plan que incluía tamén a asunción por parte do Goberno da Xunta do Partido Popular das unidades de drogodependencia, que ainda dependían e seguen dependendo a fecha de hoxe dos concellos. O cumprimento da Lei Xeral de Sanidade establece que é o Sergas o que debe asumir en exclusiva as competencias na atención sanitaria de diferentes enfermidades. Tamén se aprobou por unanimidade unha segunda proposición non de lei que incidía na necesidade de asumir estas competencias centrándose especificamente na unidade de Pontevedra. As unidades de drogodependencias levan anos agonizando por culpa da responsabilidade do Partido Popular por promesas incumpridas tanto polo señor Feijóo como polo señor Rueda. E digo promesas incumpridas porque son eles mesmos quen organizan os cronogramas e son eles mesmos quen incumplen eses cronogramas. Sistemáticamente por eles mesmos, polo que, sin justificación alguna, non son capaces de asumir as súas responsabilidades. Ahora mesmo estáse a traballar un estudo sobre a viabilidade xurídica da transferencia dende o ano pasado, que están constituídos por dous grupos de traballos por un acordo entre a FEGAM e a Xunta de Galicia. Unha mesa de traballo sobre recursos humanos, é dicir, sobre o persoal, e unha mesa de traballo sobre o patrimonio, é dicir, sobre os inmuebles, os locais onde están as unidades de drogodependencias. Estes avances de traballo son extremadamente lentos por culpa do Partido Popular. Nos topamos hoxe día na situación extraña na unidade de drogodependientes da cidade de Pontevedra. Temos na unidade asistencial de Valentín García Escudero, temos 4 traballadores a 8 horas, 2 dependentes do Concello, un está pronto a xubilarse, e 2 dependentes da Xunta de Galicia. E temos 2 persoas que van 2 días a semana dependentes da Xunta de Galicia, como é un médico psiquiatra e un traballador social. E logo temos a unidade de día, que está na Casa Azul, que depende de 2 membros, un tamén pronto a xubilarse e un enfermático dependentes ahora mesmo do Concello de Pontevedra. Temos aí unha mezcla de persoas entre que dependen do Concello e que dependen da Xunta. E a falta de personal está a afectar gravemente os programas de prevención e de incorporación social. Dada esta situación, consideramos que se están falando de atención ás adiccións, resulta imprescindible completar de xeito inmediato a plena integración dos Sergas, non só da unidade de Pontevedra, sino das 13 que forman na provincia en Galicia. Entendemos que é urxente que a Xunta asuma de inmediato estas unidades e o seu persoal. Tamén é imprescindible que se realicen as contratacións necesarias para cubrir esas baixas de maneira inmediata. Que se dote de máis persoal para garantir a continuidade dun servicio que segue sendo fundamental para a nosa comunidade, sobre todo cando se está a producir un aumento no consumo de drogas e a aparición de novas drogas. É por elo que pedimos nesta moción que instar a Xunta de Galicia a asumir as competencias en materia de sanidade a que lles corresponde, a iniciar con urxencia, debido á situación crítica e anómala, o proceso de xestión e financiación íntegra da unidade de drogodependencias de Pontevedra e a proceder á asunción inmediata das novas contratacións necesarias para cubrir as baixas de xubilación. O Partido Popular presenta unha emenda de modificación
na que pon de avanzar de maneira efectiva en colaboración coa FEGAN nos traballos da Comisión Mixta para a integración da Rede Galega de Trastornos Aditivos do Servizo Galego de Saúde para dar cumprimento a un acordo do Parlamento de Galicia de integración das unidades drogodependentes no Servicio Público de Saúde de Galicia. Nós o que queremos propoñerlle ao Partido Popular é que, en vez de ser unha emenda de modificación, sexa posta como un punto 3 na emenda que traemos. Non sei se o vades, un punto terceiro. Non sei se van a aceptar esa proposta que facemos. Moitas grazas, señor Rei. Moi bo día a todas, grazas, señor alcalde. Agulías, ten a palabra. Que? É que xa me... Estaba mirando o número. Xa. Pero como non arrancabas, tranquilo. Bueno, bo día, insisto, a todas. Moitas grazas, señor alcalde. Anuncio o noso voto favorável á moción que acaba de expor o señor Rei, porque entendemos que esta cuestión é bastante clara e bastante obvia. Existe un acordo que fixo referencia dende o ano 2022 entre as tres principais forzas políticas na Galiza para integrar unha comisión mixta entre FEGAM e Xunta de Galiza e asumir por fin e dunha vez por todas que a xestión da UAC é unha competencia impropia para os concellos. Isto quere dicir que nin temos os recursos nin temos a competencia axeitada. E, como digo, hai un acordo das tres forzas políticas. É tan claro que é unha competencia impropia que, como vostedes saben, a UAC de Pontevedra atende a 13 concellos da área sanitaria, entre os que se atopan Vilaboa, Forcarei, Ponte Caldelas e un longo etcétera. É tan clara que é unha competencia impropia que o persoal que agora mesmo está integrando a UAC de Pontevedra está dirixida polos Sergas, polo tanto, pola Xunta de Galicia, e mesmo traballan coa aplicación informática do Sergas. Pero é que é tan claro que é unha competencia impropia que existe un acordo entre o presidente da Xunta, Alfonso Rueda, o seu xefe directo, e o alcalde de Pontevedra de ir cubrindo paulatinamente o persoal que se xubila na UAC con persoal dos Sergas, e cito textualmente, para facer unha integración paulatina. É dicir, estamos todas de acordo en que non é unha competencia que atinxa aos concellos. E creo, e o digo sinceramente, que esta foi unha cuestión prioritaria para o goberno local e con isto quero dicir a todas as persoas que ocuparon cargos na responsabilidade como concelleiros, como concelleiras de benestar social. E o tema do UAC, e o digo claramente, é unha cuestión francamente delicada. E é por eso que neste mandato decidimos tratar, e vostedes ben o saben, os temas relativos á UAC en comisión, dando a este goberno local información actualizada e exhaustiva da situación na que estaba a UAC de Pontevedra. E por eso me gustaría matizar lixeiramente o que dicía o señor Rei, porque, aínda que a situación da UAC en Pontevedra é urxente, realmente o punto crítico foi fai 4 meses, a finais do ano pasado, cando quedábamos sin enfermeiro e sin psiquiatra. E iso foi realmente o punto máis crítico. E como se foi informando tamén na comisión, e grazas á rolda de contactos intensos que mantivo este goberno local coa Xunta e cos Sergas, conseguimos unha cobertura coa praza de enfermería, psiquiatra, un administrativo e auxiliar clínico. Temos que dicir, como dicía, que o Sergas cumpriu, pero como sempre fai coa sanidade pública, en tempo de desconto e con parches. Eu creo que esta cuestión non admite demasiado debate e non deberíamos debatilo demasiado, porque, sinceramente, creo que pasa por pornos serios, onde vostedes queiran, coa Xunta, coa Comisión, en calquera sitio. Estamos as tres forzas políticas de acordo. Entón, o que é necesario e prioritario que o Partido Popular dunha vez por todas atenda e se ocupe da sanidade pública e, en particular, se me permiten, todo o que ten que ver coas conductas adictivas e se ampliamos coa saúde mental. Porque se existe acordo, e ben demostramos neste pleno que os acordos, sobre todo ao inicio, a veces son difíciles, se existe acordo nesta cuestión, o que temos e o que nos toca a todas é poñernos a traballar. E nese camiño, xa lles digo, como xa lle trasladei en moitísimas ocasións á Xunta de Galicia, sempre atoparán o Concello de Pontevedra. Moitas grazas, señora Agulías. Señor Domínguez, ten a palabra. Muchas gracias.
Bueno, pues está siendo un pleno claramente productivo porque hemos aprendido cosas. La primera cosa es que hay gente que insulta, gente de este pleno que insulta y me da bastante poca vergüenza que la gente insulte, ¿no? Entre comillas, poca vergüenza. La segunda es que al Partido Socialista de Pontevedra le molesta hablar de corrupción. En otra época no le importaba tanto, pero ahora cuando habla de corrupción saltan como liebres. Y la tercera es que el concepto ciudad solo se refiere al núcleo urbano. Eso es nuevo. Entonces, tenemos que saber que el modelo de ciudad solo era para el núcleo urbano, no atendía a las parroquias, y que incluso los propios premios Ciudad de Pontevedra solo se refieren a la gente que está en el centro de la ciudad, no en las parroquias. Por lo tanto, que nos lo expliquen después, si pueden. Pero venimos a hablar de un tema grave. Y a mí me gusta que tanto el Partido Socialista como el Bloque Nacionalista Gallego vayan a votar a favor de una enmienda que dice exactamente: a situación da unidade de drogodependencias do Concello de Pontevedra é especialmente preocupante. Porque yo ahora hago una pregunta aquí. ¿Quién es el responsable de la unidad de drogodependencias del Concello de Pontevedra? ¿Quién ha sido responsable durante los últimos años? ¿Quién la ha abandonado durante todos estos años? Se lo digo yo. Lores y el Concello de Pontevedra, que la han abandonado a veces con el Partido Socialista, a veces en solitario. Por lo tanto, si estamos en una situación crítica dentro de la unidad de drogodependencia y ustedes van a votar diciendo que efectivamente estamos en una situación crítica, es por la dejadez de un servicio público, porque el Ayuntamiento de Pontevedra no deja de ser público, un servicio público que se ha abandonado. ¿Y quién abandona la sanidad pública? ¿Quién abandona tantos y tantos pacientes que probablemente son los más frágiles? Lores y el Partido Socialista en los últimos años, que han sido los responsables. Por lo tanto, que vengan ahora a decirnos que está en una situación crítica cuando llegan décadas llevándolo ustedes, yo creo que esto es un poco una tomadura de pelo para los pontevedreses. Le han privado de recursos humanos, le han privado de recursos materiales. Las instalaciones son de vergüenza, pero no de hoy. No es algo que haya aparecido hoy, no es algo que haya aparecido hace un año. Es algo que llevamos durante muchos años sufriendo, no nosotros, todos los pontevedreses y todos los ayuntamientos que están dando. Por lo tanto, cuando alguien coge la bandera de la sanidad pública, tiene que pensar que esto es un área de la sanidad pública. Y aunque ahora la esté llevando con una competencia ciertamente impropia el Concello de Pontevedra, son fondos públicos y son ustedes los responsables de la sanidad pública a la que están maltratando. Y me alegro muchísimo que en un documento oficial, en el Pleno de Pontevedra, tanto el Partido Socialista como el Bloque Nacionalista, repito, diga públicamente que la situación de la unidad de drogodependencias del Concello de Pontevedra es especialmente preocupante, porque es cierto, y ya lo denunciamos en varias ocasiones, yo con varias visitas allí, porque la situación es gravísima, pero no es de hoy, no es de ayer, no es del último año, es de los últimos años en la que ustedes han abandonado a los pacientes, porque cogen la bandera de la sanidad pública, pero a la hora de tomar responsabilidades, ustedes no hacen absolutamente nada. Por lo tanto, están en una situación de indefensión pacientes de 14 ayuntamientos por culpa de Lores y del Partido Socialista que le dio apoyo. Y a mí me hubiese gustado, en estos presupuestos tan buenos que ustedes dicen que han enmendado, me hubiese gustado que hubiese una partida específica para este centro. Por lo tanto, hay que defender a los pacientes que lo necesitan. Los pacientes probablemente más frágiles son los pacientes que necesitan atención psiquiátrica asociado a la atención de drogodependencia o dependencias de cualquier tipo que se tratan allí. Y para eso hay que dar medios. Y el Ayuntamiento de Pontevedra, Lores y el PSOE no ha dado medios en todos estos años. Y algunos de los que están en esa bancada han sido responsables y conocían perfectamente el problema y no han hecho nada. Por lo tanto, venir ahora a pedir que solucione el Sergas lo que ustedes durante 26 años no han podido solucionar, me parece que es algo vergonzoso y vergonzante, porque a esta situación se llega después de muchos años de decadencia y de no dar los fondos necesarios para tratar a los pacientes. Y en la segunda parte, si me lo permiten, que se me acaba el tiempo, voy a hablar de cómo está la situación para la integración. Muchísimas gracias. Señor Domínguez, señor... ¿Quién le toca? No, Marcos. Marcos. No, pero... É o autor da iniciativa co que pasa a falar como autor da iniciativa... No. Señora Gulías. bueno,
despois el pecha, ten razón, sí, está, efectivamente, despois el pecha. Señor... Culpame. No, porque só poño a moción. Rei ten a palabra. Grazas, señor alcalde. A verdade, señor Domínguez, que vostede, debería ser cociñeiro, porque ten unha maneira de darlle a volta á tortilla para que nunca sea culpa do Partido Popular, e que é estupendo, vamos. Mire, é unha xestión, como vostede mesmo di, é unha competencia exclusiva da Xunta de Galicia. No último convenio que se firmou entre a FEGAN e a Xunta de Galicia só finanza o 70% do servizo. Nin o 100% son capaces vostedes de chegar. Unha competencia exclusiva, vosa. O Concello de Pontevedra, nas contas que vostede, non sei se a mirou, porque como dixo que estaban todos tan mal que ni se preocupou de miralas, destina das súas propias arcas municipais máis de 300.000 euros para atender esa deficiencia que a Xunta de Galicia non paga por atender as súas competencias. Vale. Se vamos coa súa ética moral, porque o alcalde, señor Lores, está tirando os cartos dos pontevedreses, pois na montaxe de Reina de Vitoria, está tirando os cartos dos pontevedreses, coa planta de Canicouva, unha planta de compostaxe na Canicouva, está tirando o carto dos pontevedreses coa taxa de demanda. Por que non di nada de que está tirando non só os cartos dos pontevedreses para atender os pontevedreses na unidade de drogodependencias? Por que non di nada porque atende os concellos de Marín, o Concello de Pollo, o Concello de Cerdedo Cotobade, o Concello de Campolamiro, Moraña, Lama, que son xestionadas polo Partido Popular? Diso vostede aí non fala. Non di absolutamente nada porque non le interesa. Como eran cartos que tiene que poñer a Xunta de Galicia, pois vostede defende a Xunta de Galicia do señor Rueda en vez de defender os pontevedreses. E logo, seguindo coa súa mesma ética moral, outro día houve unha comisión de queixas, que houve unha queixa que poñía imposibilidade de concertar cita urxente co persoal médico da unidade asistencial de dependencias. Como lle comentaba antes na miña exposición, o médico é responsable da Xunta de Galicia, depende da Xunta de Galicia, e só vai 2 días a semana. E tamén outra personal que dependía da Xunta de Galicia era o médico psiquiatra que hai na unidade de drogodependencias de Valentín García Escudero. Sabe vostede canto teñen que agardar os pacientes por culpa da Xunta de Galicia, porque depende dos médicos? Ponos a Xunta de Galicia, señor Domínguez, nos pon o Concello. Para unha cita de psicólogo ten que esperar 2 meses de lista de agarda. E para unha cita co médico son 4 meses de lista de agarda. Vostede, que sempre se fala coa boca chea de que servicios sociais tarda moito en atender, según vostede, agora mesmo a lista de espera en servicios sociais é dunha semana. O sea que a súa vara de medir é moi distinta dependendo se ten que defender a Xunta de Galicia ou se ten que defender os pontevedreses. Por iso lle comentaba que tiña que ser vostede cociñeiro, porque encanta lle dar a volta a tortilla, porque nunca é culpa vosa, nunca. E ainda por riba, dun xeito lamentable e condenable, e que vinculan a delincuencia con vulnerabilidade social, e que non ten por onde collelo, vamos. Eu, a verdade, que non entendo este Partido Popular que, está... Pero non me extraña, tendo a Milei e tendo a Donald Trump como ídolos, como ten a súa compañeira, pois non me extraña para nada a actuación deste Partido Popular. Sea sensato, empeza a traballar por os pontevedreses e deixe de justificar ao señor Rueda. Moitas grazas. Moitas grazas, señora Gulías, ten a palabra. Grazas, señor alcalde. Mire, señor Domínguez, hai un proverbio chinés que di que, ou que pide, mellor dito, que non se mire o dedo cando apunta a lúa, que se mide directamente a lúa. Entón, eu non sei, o dicía claramente na primeira intervención, creía que os termos do debate estaban, por unha vez, bastante claros e bastante acoutados. E o problema, señor Domínguez, é que até o 2022 a Xunta de Galiza do Partido Popular non asume unha competencia que é exclusiva da Xunta de Galiza. Exclusiva. Seguro que a súa compañeira Pepa Pardo, que tanto sabe de competencias, lle pode dicir que era unha competencia exclusiva. E fala vostede de deixadez dos servizos públicos. Estamos de acordo.
Estamos totalmente de acordo. De feito, na memoria da UAD, a que supoño que vostede, antes de preparar a súa intervención, pois botou un ollo por riba ou en diagonal, ni siquiera demasiado exhaustivo, di: a sistemática derivación de doentes con problemas de alcoholismo dende os dispositivos de saúde mental, servicios hospitalarios na especialidade de digestivo, medicina interna, neuroloxía, etc., así como de atención primaria da saúde, son derivados dada a carencia dunha unidade específica, UTA, Unidade de Tratamento de Alcoholismo, repito, dada a carencia dunha unidade específica, falando de deixadez de servicios públicos onde están claras as competencias. A área de psiquiatría que a súa vez as deriva a UAD, é dicir, que xa incluso se atenden dende os concellos estas derivacións, falando de deixadez dos servizos públicos de sanidade. E me sorprende a súa intervención sendo vostede un profesional da medicina. Se ve que o millor non lle contan como están na pública as cuestións que teñen que ver con recursos humanos. Fíxese, en 2023 chega a acordo o seu xefe, que eu non sei por que se empeñan en non darlle a razón a Alfonso Rueda cando mira por Pontevedra. Cando mira por Pontevedra se lle pasou con algunha infraestructura que lle chamaron a capítulo e dixe, isto é bo, pois se é bo, poñámonos de acordo. Comprométese a cubrir as xubilacións. Por certo, na primeira reunión que mantivo o alcalde de Lores co presidente Alfonso Rueda, fíxese se nos importa esta cuestión que o metimos no temario e nas cuestións a abordar, e se comprometeu o seu presidente. E busca vostede culpables nos concellos. Fíxense, mire, todos os concellos, de calquera signo político, incluso os seus, resistimos como puidemos, moi por riba das nosas posibilidades, mentres a Xunta miraba para outro lado. Polo tanto, señor Domínguez, o tema importante aquí, ou a lúa, é o persoal. Polo tanto, urxa, se vostede ten algunha influencia, se vostede coñece a situación da UAD en Pontevedra, urxa esa integración nos Sergas, porque senón van estar vostedes seguindo e seguro mirando a lúa, o dedo. Moitas grazas, señora Gulías. Señor Domínguez, ten a palabra. Bueno, habría muchísimas cosas que decir. La primera, repito, la situación aquí es pésima, y es pésima fruto, entre otras cosas, por la dejadez del señor Lores y del Partido Socialista en los últimos años que le ha apoyado. Fruto de eso, sin duda, todos los ayuntamientos tienen competencias impropias, pero ahora les voy a decir cómo está el tema y les voy a decir cómo va la situación. Como ustedes saben, la FEGAN en agosto y la Xunta de Galicia abrieron negociaciones para abordar el protocolo y la cesión, porque no es Pontevedra la única ciudad que está asumiendo competencias impropias, son varias las que lo están haciendo así. Entre otras cosas, se le pidió desde la Xunta de Galicia al Concello de Pontevedra, se le pidió información, porque es un proceso sumamente complejo y sumamente heterogéneo, en la que va desde recursos humanos, contratos, en la que va, desde luego, todo lo que es el tema de los edificios donde están, todo eso está abordándose. Y por eso vamos a votar en contra. Vamos a votar en contra porque hay un proceso abierto de negociación en estos momentos y en las próximas fechas muy probablemente se dará un cronograma cierto para una negociación de todas las unidades de drogodependencia que efectivamente se están tratando en ayuntamientos de una manera impropia para la incorporación al Sergas. En estos momentos, este proceso tan complejo desde el punto de vista ya no económico, que no es un problema económico, pero sí desde el punto de vista legal, se está abordando y se dará un cronograma en poco tiempo. Por lo tanto, es un tema que la Xunta de Galicia y el presidente Rueda ha abordado de forma integral en toda la comunidad y se va a integrar en próximas fechas, esto son noticias de ayer, se va a integrar en próximas fechas todas las unidades de drogodependencia, pero para eso necesitan informes. Y me dijeron que los informes de Pontevedra tardaron bastante en llegar, cosa que yo no me quiero creer. Pero sí es cierto que esta competencia impropia se está trabajando y no se puede votar que sea solo la de Pontevedra, se tiene que votar que sean todas de una vez. Pero reitero, usted dice, hemos puesto 300.000 euros y dice que está en situación crítica, a lo mejor tendrían que destinar más recursos. Si hay algo que nos preocupa, sobre todo los que tenemos responsabilidades con pacientes, es la atención sanitaria. Los fondos son siempre insuficientes para cualquier
tratamiento. Pero en este caso no es que sean insuficientes, es que son inadmisibles. Hay una situación de abandono en la que yo, la última vez que lo visité, las condiciones donde trabajaban los médicos y las enfermeras eran lamentables. Por lo tanto, y hablé con mis colegas médicos allí y me dijeron que trabajaban con una situación muy compleja. Por lo tanto, yo me solidarizo con eso, porque lo que quieren los médicos es atender a los pacientes. Y repito, estos pacientes probablemente sean de los más frágiles que tenemos que atender. Y es cierto que hay una competencia impropia por parte del Concello de Pontevedra como otros ayuntamientos, cierto. También es cierto que la Xunta de Galicia y la Consellería de Sanidad están trabajando de la mano de la FEGAM, yo no sé si lo sabían, para en próximas fechas poner el itinerario, porque en estos momentos lo que se está haciendo es un estudio económico, jurídico, administrativo para una integración de toda la Xunta de Galicia, en la Xunta de Galicia, en el Sergas, de todas estas unidades de drogodependencia, que es algo que tiene que irse a eso. Por lo tanto, o el Partido Socialista nos enteró de que se estaba haciendo, o el Partido Socialista lo que quiere es boicotear este proceso integral autonómico que se está ejerciendo en estos momentos. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Rey, ¿no? Ten a palabra. O dito, señor Domínguez, tiña que ser vostede cociñeiro e darlle a volta á tortilla. Mira, a Lei 5/2002 do 27 de junio sobre dependencias e outros trastornos aditivos di no seu artigo 20 características generales, se lo digo en castellano que igual lo entiende mejor que el gallego. El sistema asistencial de drogodependencia se configura como una red de atención pública diversificada que integra de forma coordinada centros y servicios generales específicos, complementados con recursos privados debidamente acreditados. El Gobierno regional establecerá reglamentariamente los requisitos y procedimientos para la acreditación y funcionamiento de los centros y servicios de atención a drogodependientes. Los centros y servicios de atención drogodependientes tienen el carácter de sociosanitarios con el alcance determinado del artículo 4.2.1. Yo, de usted, es que lo voy a hablar en castellano, hablaría con sus colegas, sus alcaldes de Noia y de Porriño, porque creo que la situación también es crítica allí, no sé si hablo con ellos. Y la culpa, en este caso, ya no es del Bloque ni del PSOE, es que la Xunta de Galicia no asume lo que tiene que asumir, que son las competencias propias y puras de ellos, que no es la asistencia sanitaria. Bueno, vuelvo a dar otra vuelta a la tortilla, volvamos a hablar, pero lo que está claro es que tienen que asumir lo que es vuestro y dejen de coger otras competencias para salvar otras cosas. Muchas gracias. Muchas gracias. A ver, votos en contra da emenda. Propuso que se incorporase como un punto terceiro. Non ten que admitir da lei máis de 24 horas que se presentaron, hai que votala. Polo tempo de presentación. Votos en contra da emenda do Partido Popular. 14. Votos a favor 11, abstención ningún. Emenda do Partido Socialista. Votos... Proposición. Bueno, proposición, sí, hombre. Punto do orden do día. Efectivamente. Proposición do Grupo Municipal do Partido Socialista sobre o Centro de Drogodependencias. Votos en contra, 11, abstencións, ninguna, votos a favor, 14, apróbase por maioría. E pasamos ao punto número 7, tamén hai que ratificar a urxencia, está ratificada, señor Puentes, señor Domínguez, aproban a urxencia. Proposición do Grupo Municipal do Partido Popular para impulsar a recuperación e musealización do xacemento arqueolóxico da Plaza de Valentín García Escudero. Hai ditame? Non hai ditame. Por lo tanto, ten a palabra quen me pida. Quen me pide?
Domínguez, Martínez. Señor Domínguez, ten a palabra. Bueno, pues buenos días otra vez. Y traemos aquí una moción y una proposición que creo que es positiva y, de hecho, yo me he quedado bastante contento oyendo que ya es algo que tenía el BNG entre sus propuestas. Queremos saber luego el alcance de esa propuesta, porque, como todos ustedes saben, el yacimiento arqueológico de la Plaza Valentín García Escudero, que está frente al Puente del Burgo, pues alberga restos arqueológicos y medievales absolutamente fundamentales, desde parte del puente que dicen que es del siglo XII, el malecón portuario, la muralla moderna y en los últimos años hemos sabido que probablemente ese es el kilómetro cero de la ciudad de Pontevedra. Podemos decir que es probablemente una parte fundamental de donde estaban nuestros antepasados. De hecho, ahí se han encontrado dos miliarios, uno dedicado al emperador Adriano y otro al emperador Maximino Daya. Por eso, desde el Partido Popular, en un enclave tan importante como es este, que está en el casco histórico de la ciudad y que además en el Puente del Burgo y que además está atravesado por el Camino de Santiago, creo que es algo que deberíamos de cuidar y preservar. Deberíamos cuidarlo y preservarlo y ponerlo en valor como algo fundamental dentro de nuestra ciudad. Y creo que todos somos conscientes que el estado actual del yacimiento no cumple con los requisitos mínimos de preservación y, desde luego, no es la imagen que nosotros creemos que debe dar Pontevedra a todos aquellos que, tantos y tantos miles, y cada vez van a ser más, que atraviesan nuestra ciudad. Por lo tanto, nosotros lo que pedimos es que se ponga en valor. Y creemos que hay un doble eje. El primer eje es cuidar nuestro patrimonio, es decir, cuidarlo, proteger el patrimonio de nuestra ciudad, que es absolutamente fundamental, y hacerlo de una forma coherente para que además se pueda exponer públicamente a todos aquellos que quieran conocerlo, tanto de Pontevedra como de fuera. Y después creemos que necesita una reforma estética. Yo entiendo que hay gustos estéticos de todas las características y para gustos hay colores, pero desde luego, en la opinión del Partido Popular, tal como está en estos momentos esa plaza, no cumple los mínimos estándares estéticos y las personas que pasan por allí creen que están viendo una obra o creen que están viendo algo, pero desde luego no está en las condiciones que nosotros creemos. Hubo dos intentos por parte del Concello de Pontevedra, hay que decirlo, uno con un centro de interpretación que en aquel momento se hablaba de 3 millones de euros y otro después se iba a hacer un museo valorado en 10 millones de euros. Yo creo que podemos buscar fórmulas intermedias, pero espero que no sean fórmulas rácanas. Por eso vamos a estar expectantes. Y creo que es bueno impulsar la mejora de un enclave estratégico en estos momentos. Y, por lo tanto, ¿qué es lo que pide el Partido Popular? Bueno, pues impulsar una actuación integral para conservar y preservar restos arqueológicos de la plaza. Después, musealizar el yacimiento. Hay muchas formas de musealizar. Hay musealización blanda, hay musealización de varios tipos, para que la gente pueda comprender qué es lo que hay ahí. Y, por último, hacer una reforma estética que dignifique el lugar. Porque, francamente, yo no sé si han pasado ustedes por ahí recientemente y la situación es bochornosa. Y yo creo que la ciudad de Pontevedra no se merece que un espacio de esas características esté así, tanto desde el punto de vista histórico, artístico, arqueológico, como desde el punto de vista estético, que creo que es muy mejorable. Por lo tanto, espero el voto positivo de esta moción. Creo que es algo que se puede abordar de una forma coherente y adecuada y espero que desde el Gobierno se lleve adelante. Muchas gracias. Muchas gracias, señor Domínguez. Señor Puente Rivera, ten a palabra. Moitas gracias, señor alcalde. Alegrome, señor Domínguez, que non aproveitase este asunto para seguir botando lixo e porquería sobre esta sesión plenaria. Non decía no anterior punto de orde do día que aprendera moito. Eu, desde logo, veño a este pleno a falar de Pontevedra e a falar dos asuntos que lle interesan aos pontevedres e pontevedresas, e este é un deles. O lixo, deixo a vostede que cada día é máis experto en remexer nel e en intentar contaminar cada unha das sesións deste pleno. En todo caso, tamén digo unha cousa,
Comprendo, porque eu creo que ata Rabachol sabe na cidade que lle están buscando sustituto como candidato á alcaldía e, polo tanto, bueno, pois entendo que ten que facer méritos a ver se acaba no Senado ou estas cousas que fai o Partido Popular habitualmente cando retira a algún candidato. En todo caso, Dios quera que non, porque nós celebramos cada momento no que a vostede o confirma como candidato á alcaldía de Pontevedra e, desde logo, é o mellor que lle pode pasar á cidade porque é a garantía de que non chegue a ser alcalde nunca desta cidade. Pero, como nos dá algo de pena, tamén lle digo que, mire, vamos lle regalar unha idea do noso programa electoral, aproveitando a súa vicepresidencia de xacementos arqueolóxicos da Deputación Provincial de Pontevedra, porque non sei se é un lapsus ou é que tampouco profundizou máis na moción, pero normalmente as propostas de acordo que veñen a pleno sempre instan ao goberno municipal, instan ao grupo de goberno, tal. Aquí non se insta a ninguén, simplemente se pide que se poña en valor o xacemento arqueolóxico de Valentín García Escudero. E como vostede ten competencias plenas no ámbito da provincia, pois a verdade é que a Diputación Provincial é un sitio maravilloso no que na súa área, mesmo non lle ten que pedir permiso ao presidente nin a ningún outro diputado, desde a súa área pode investir perfectamente en Valentín García Escudero. E ademais sería coherente con algo que o Partido Socialista pediu neste pleno nalgúnha outra ocasión, que, por exemplo, a Illa das Esculturas integrase dentro dos fondos e dos espacios do Museo Provincial, e podería ampliarse, e para nós sería unha idea maravillosa, incluir a Illa das Esculturas, incluir os restos da muralla en Santa María, incluir este xacemento arqueolóxico de Valentín García Escudero e incluso o CITA, é dicir, aqueles espacios, entre comillas o CITA, aqueles espacios museísticos abertos ao aire libre na cidade que puderan estar preservados, integrados e correctamente conservados desde o Museo Provincial de Pontevedra. Creo que é a entidade máis competente para poder facer isto. En todo caso, coincidimos no sentido da moción, coincidimos en que hai que poñer fin dunha vez por todas aos parches provisionais que se lle están aplicando a Valentín García Escudero desde hai moitísimo tempo e que, bueno, pues temos que empezar a planificar a preservación de todos os xacementos arqueolóxicos que temos na cidade, non? Para empezar a trazar un proxecto definitivo de conservación preventiva deses restos arqueolóxicos, é dicir, de preservar e coidar ata que se podan musealizar e poñer en valor a través dun plan xa de conservación activa, que é o obxectivo final, e que, en definitiva, bueno, pues nos permitan poñer en valor, como digo, conservar, difundir e utilizar desde o punto de vista turístico e tamén educativo estes xacementos arqueolóxicos que explican a historia da cidade, para chegar a algo que teñen prácticamente todas as cidades cando teñen unha certa relevancia histórica, como é o caso de Pontevedra, e que non ten a nosa, que é un museo da cidade, non? Un museo que explica a evolución histórica da cidade a través dos seus xacementos arqueolóxicos e de outro tipo de cuestións, que podría tamén estar perfectamente integrado dentro do Museo Provincial, dado que cumple esa doble misión de Museo da Provincia, de Museo de Galicia, incluso en moitos aspectos, e tamén, por suposto, de Museo da Cidade que o acolle. En todo caso, insisto, estamos de acordo no contido da moción e o noso voto vai ser a favor. Moitas gracias. Moitas grazas. Señor Puentes, señora Oubiña, ten a palabra. Moi bo día a todos e a todas. Moitas grazas, señor alcalde. Que ven que lle interese a arqueoloxía, porque non hai tanto falaba despectivamente dela cando dicía que queríamos convertir Santa Clara nun simple almacén de restos arqueolóxicos. A verdade é que nos alegramos moito desta viraxe do Partido Popular e que se sume ao interese polos restos arqueolóxicos que sempre tivemos desde esta forza política, porque a nós sempre nos interesou. De feito, como vostede mesmo decía, hai encargado un proxecto para a posta en valor de toda esta zona. Eu creo incluso que se esta moción tivera habido tempo á comisión ou se nos tivesen feito pregunta, mellor xa nin sequera tiña que vir ata a pleno, pero, bueno, como acostumamos a presentar todo tarde malé arrasto, pois pasa o que pasa, non? Xa lle digo eu o que inclúe esta proposta, pois o que estamos facendo está prácticamente rematado para entregar próximamente, é un novo levantamento topográfico, tanto da estrutura da ponte como dos xacementos que ali se atopan, por se houve algún tipo de modificación nos últimos tempos, porque, como vostedes saberá, estamos nunha zona na que a auga e a terra están en permanente contacto por estar por baixo da capa freática. Tamén estamos dentro deste proxecto unha mellora das arcadas, un estudo de como están e das actuacións que habería que facer para aseguralas, a mellora tamén da circulación interna e externa, a mellora de toda a accesibilidade deste
espazo, unha mellora na sinalización, tamén outra das cousas que poñen aquí, efectivamente hai unha sinalización que agora mesmo é deficiente, ímola mellorar, imos a facer que estean mellor indicado e tamén vamos a consolidar os restos. Aquí atopamos unha serie de restos que mesmamente vostede falaba, pois hai que consolidalos, algúns deles terán que sair de aí, terán que ir a un depósito arqueolóxico que ten un museo, non sabemos exactamente moi ben en que condicións, pero terán que ir ali. Entón, pois, en eso estamos traballando. En resumo, o que queremos facer con isto é unha boa posta a punto de toda a contorna, de todos os restos que temos nesta zona, que sumado pois ás actuacións habituais de melloras, o que vai a facer é consolidar uns xacementos e poñelos en valor para o desfrute tanto dos visitantes da cidade que pasan por aí, polo Camiño de Santiago, como para todos e todas as cidadás de Pontevedra. E, polo tanto, nada máis, anunciar o noso voto favorable. Iso, moitas grazas. Moitas grazas, señor Oubiña. Señor... Muchas gracias. Ya para cerrar, si no hay más intervenciones. Lo primero, señor Puentes, tengo aprecio personal y usted lo sabe. Los que están acostumbrados a apuñalar son los del Partido Socialista de Pontevedra. Yo no digo más. Sí, de Pontevedra específicamente. El presidente Rueda ha dicho que quiere tener los candidatos este año, o sea que yo espero que este año tenga usted ya, porque estoy seguro que está muy interesado en quién va a ser el candidato del Partido Popular a las próximas elecciones municipales, por lo tanto usted no se preocupe por eso, preocúpese un poco más por vigilar su espalda, que los rumores vuelan. Segundo, yo le pediría aquí en el Pleno de Pontevedra al BNG y al consejero Oubiña, que es el que está llevando el tema, yo le pediría que buscasen una alternativa a esa reja. Esa reja que tiene, yo no sé si está en el proyecto o no está en el proyecto, deberíamos buscar una fórmula para no tener una reja que es francamente una afrenta a cualquier mínima estética que pueda haber en estos momentos y que da una sensación de obra en vez de una sensación de resto arqueológico. Hay muchísimas fórmulas y estoy convencido que ustedes las conocen y que pueden hacer un buen proyecto allí. Y en tercer lugar, decir y agradecer el voto favorable, porque creo que es algo que es una demanda de todos los pontevedreses que el Partido Popular ha sabido encarnar y que ustedes han sabido proponer. Por lo tanto, si estamos de acuerdo, yo quiero agradecerlo. Muchas gracias. Moitas grazas. Sometemos o asunto a votación. Votos en contra, ningún. Abstención, ninguna. Votos a favor. Apróbase por unanimidade das concelleiras e concelleiros presentes. Punto número 8, ratificación da súa inclusión por urxencia. Señor secretario. Señor... Non están atendendo nada. Está ratificado. Sí. Señor Puentes. Sí. Para que quede claro. A ver. Relativa á aplicación de bonificacións no imposto sobre bens inmobles para fomentar o alugueiro de vivendas baleiras e instalación en vivendas particulares de sistemas de enerxía solar. Señor, hai ditamen? Non hai ditamen, polo tanto, ten a palabra o señor Puentes. Dalle aí. Ten a palabra o señor Puente Rivera. Moitas gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas de novo. A moción está moi clara. E a proposición trata de abordar dous temas que preocupan a todos os pontevedreses e pontevedresas, que é o dereito a unha vivenda digna a prezo asequible e tamén poñer o noso grao de area na loita contra o cambio climático desde múltiples aspectos, neste caso, desde as instalacións para a produción enerxética que temos instaladas nos nosos fogares. O certo é que o marco legislativo a nivel estatal xa o temos e o Real Decreto 2/2004 de 5 de marzo, polo que se aproba o texto refundido da Lei Reguladora das Facendas Locais, pois recoñece no artigo 74 aos concellos a posibilidade de aplicar unha serie de bonificacións potestativas na aplicación e cálculo do imposto sobre bens inmobles, do IBI que pagamos todos os que somos propietarios de algún terreo, de algún ben inmoble na noso concello.
Concretamente, o artigo 74.5 recoñecelle aos concellos a posibilidade de aplicar unha bonificación de ata o 50% na cota íntegra do imposto para estas vivendas que conten con sistemas para o aproveitamento térmico ou eléctrico de enerxía proveniente do sol. E é certo que a maioría ou moitos, veciños e veciñas do noso concello teñen nos últimos anos instalado este tipo de sistemas de xeración enerxética nas súas vivendas, aproveitando toda a retaíla de axudas que existen a nivel estatal, fundamentalmente por parte do Goberno de España, para bonificar e para promocionar a instalación deste tipo de enerxías que evitan o consumo de enerxía proveniente dos minerais fósiles, enerxías non renovables, e, por tanto, contribúen en grande medida a mitigar eses efectos do cambio climático e a descarbonizar a nosa economía e o noso país. E o artigo 74.6 recoñécenos aos concellos tamén a posibilidade de bonificar ata o 95% a mesma cota íntegra do imposto para aquelas vivendas, aqueles bens inmobles de uso residencial que se destinen a alugueiro de vivenda con renta limitada por unha norma xurídica. É dicir, que aqueles propietarios que teñen vivendas cun precio de alugueiro que lles ven delimitado por lei, por norma, pois se lles pode, e a poñen no mercado de alugueiro en vez de tela pechada, se lles pode bonificar ata un 95% desa cota íntegra do IBI. Por tanto, son posibilidades de bonificacións que neste momento o Concello de Pontevedra non está a aproveitar e que estamos deixando de aproveitar tamén esta oportunidade de promocionar a integración de vivenda baleira no mercado do aluguer e de, ao mesmo tempo, favorecer aínda máis a instalación de sistemas de xeración enerxética solar nas diferentes vivendas da nosa cidade. É verdade que isto tamén está condicionado, no caso, por exemplo, do centro histórico, pois por un PEPRICA que normal, dado a edade e o tempo no que foi aprobado, pois non contempla a posibilidade de instalar, por exemplo, placas solares nas vivendas. Nos entendemos que ten que ter un tratamento diferenciado ao resto do municipio, igual que ocorre en prácticamente todas as cuestións que queramos facer nestas vivendas, pero creemos que é posible acompasar a protección paisaxística do centro histórico e a protección patrimonial coa promoción deste tipo de instalacións, por exemplo, como se fai no caso das Velux, da apertura de ventanas nos teitos das cubertas das vivendas, poñendo como condición, por exemplo, que non teñan vista cara á vía pública e autorizándoas cando isto non é así. En todo caso, son obxectivos tanto o incremento de vivenda en aluguer a precio asequible como a loita contra o cambio climático que entendemos que o Concello de Pontevedra debe perseguir. É certo que no caso das vivendas temos que aspirar a ter aínda máis vivendas que estean reguladas no seu prezo, que estén topadas no seu prezo de aluguer por norma xurídica. Un caso clarísimo é eso que o Partido Socialista solicitou neste pleno e que o Goberno Municipal está cursando, esperemos que remate pronto, que é a declaración de Pontevedra ou de algunhas zonas de Pontevedra como zonas de mercado residencial tensionado. Sería un exemplo clarísimo de vivendas que teñen topado o seu prezo. De xeito que matamos dous paxaros dun tiro. Permitimos que haxa máis vivenda en aluguer a precio asequible, é dicir, que a xente que non atopa vivenda neste momento na cidade teña posibilidades de facelo, máis posibilidades de facelo, e ao mesmo tempo compensamos aos propietarios que teñen vivenda e que non poden introducila a prezo libre no mercado, compensamos coa bonificación do 90% do IBI esa perda que van ter ou ese desincentivo que poderían ter a poñer a súa vivenda en aluguer, dando máis seguridade e, por tanto, incrementando o parque de vivenda disponible para alugar. En definitiva, o que solicitamos nesta moción é instar ao Goberno Municipal a iniciar os trámites oportunos para que se modifique a Ordenanza Fiscal número 22, que regula o imposto de bens inmobles no noso Concello, a fin de contemplar nela dúas bonificacións. Ata o 50% da cota íntegra do imposto para bens inmobles destinados á vivenda que conten con sistemas para aproveitamento térmico ou eléctrico da enerxía proveniente do sol e ata o 95% da cota íntegra do imposto para os bens inmobles de uso residencial destinados ao alugueiro de vivenda con renta limitada por unha norma xurídica. Dice na moción ata, evidentemente, isto terá, de caso de ser aprobado, tería que ser estudado polos servizos económicos do Concello, ver exactamente que tramos podemos aplicar, ata que porcentaxe se podería chegar para que sexa razonable a perda de ingresos que tería o Concello pola recaudación do IBI coa oportunidade que xera para propietarios e para veciños e veciñas
a hora de ou ben implementar estes sistemas de produción enerxética nas súas vivendas ou de poñer no mercado vivendas en aluguer a prezo taxado. E, en segundo lugar, en relación co que sinalaba anteriormente do PEPRICA, pois tamén instamos a que se modifique o PEPRICA, o Plan Especial de Protección e Reforma Interior e Conservación Artística do Casco Histórico de Pontevedra, para favorecer a instalación nas vivendas do centro histórico de sistemas para o aproveitamento térmico ou eléctrico de enerxía proveniente do sol, garantindo a necesaria protección paisaxística, artística e patrimonial desta zona da cidade. Entendo que é un acordo que beneficia a todos os sectores implicados, tanto na loita contra o cambio climático como nas políticas de vivenda, que teñen que ter múltiples actores e múltiples factores a hora de mellorar ese parque de vivenda disponible en alugueiro a precio accesible na nosa cidade, e que aspiramos e desexamos que goce do acordo maioritario desta corporación. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Mosquera Lorenzo, ten a palabra. Gracias, señor alcalde. Bo día a todos e a todas. E a verdade é que neste pleno teño así unha sensación un tanto rara, non? Porque normalmente pois nos plenos ven a veces polo que escoita ven a cantarse, pero é ao revés. O señor Domínguez chegou como auténtico miura, xa ademais cortando, metendo cousas que non tiña, e que o transcurso do pleno foi tranquilizándose, foi tranquilizándose, foi amainando, co cual é bo, quere dicir que estamos nun pleno, pois, moi, en fin, vamos, que sirve para ese fin, non, de balneario, de tranquilizar, ademais, non, porque tal como entrou, e cortando, saltando, ademais, a verdade que non sei que lle pasou, creo que é mellor que nos momentos previos ao pleno adopte outro tipo de medidas ou de comportamentos para evitar eses quentóns, non? E despois, por outro lado, pois, perdonen ustedes, pero a min dá a sensación de que traemos todos, estamos facendo unha falta de respeto pleno, traendo mocións sin ditaminar, que sabemos perfectamente que teñen unha complexidade monumental, entonces se enmenda a última hora, sin ditaminar, se non sei que, se non sei canto, que a verdade é que creo que non lle facemos flaco favor. Pero, bueno, é unha percepción persoal miña. E, en este caso, por exemplo, bueno, é que creo que todos sabemos o que significa modificar unha ordenanza. Todos. Supón uns estudios previos, equilibrio económico, non sei que, non sei canto. Bom, copiamos o artigo 74.5 e 74.6 do texto refundido e dicimos, pois a modificalo. E despois, supoñemos que o Concello ten capacidade para modificar o PEPRICA. O gallá, ou non sei, pero, desde logo, non é así. Se o quere modificar, vai ter un informe de patrimonio preceptivo vinculante. Iso non está nin tal. Eu acordo cando negociamos o PEPRICA que, por exemplo, o centro histórico tuvo que dar fora do gas líquido propano porque non se podían poñer no tellado, aquilo non o deixaba patrimonio, nin tiña moito sentido. E aínda que o deixara, había que estudar, porque unha das digamos, das xollas do centro histórico é a vista aérea. O sea, non é que non se vexa da rúa só, é a vista aérea. O sea, é un tema que habría que estudar con suma calma. Por certo, que no centro histórico de Pontevedra creo que é o único que ten gas natural canalizado. O de Santiago non o ten, outros non o teñen. O sea, que ten suministro. O sea, que non é un tema tan, como dicir, fágase porque se alguén quere colocar os paneis solares, pois resulta que llevamos a facilitar cando é un tema bastante embrollado, non? Entón, comprendo que nós estamos aquí, eu digo unha cousa, estamos encantados de ser 9. Porque, claro, como o que votemos non vai ter responsabilidade, ten ustedes, que son maioría, uns e outros. Claro, entón xa sabemos o que van a vir. Dicir, oiga, baixar impostos? Sí, pero con que se compensa? Non se compensa con nada, verdad? Vale, fantástico. Ainda hueca hai unhas normas aí que sacaron a lei Montoro, que sexa, que di que para tocar os ingresos e os gastos hai que fazer un estudo económico e miralo, non se pode facer así de maneira gamberra. Votamos e xa está, non se pode facer. Non se pode facer, afortunadamente, porque senón
non me quero imaginar o que pasaría, non en Pontevedra, que hai certa responsabilidade, cando menos por parte do PSOE, pero, en outro lado, non me imaginaría o que habría, vamos, que de repente eliminar o IBE, eliminar non sei que, baixalo non sei canto, baixalo non sei canto, baixalo, pechamos a porta, e a culpa é dun goberno que este en minoría. Afortunadamente ou non, pero é así. Ben, entonces, eu creo que estas cousas hai que analizadas con máis tempo, mirar o que tal, claro, o sea, había uns soares, por exemplo, falando de vivenda, porque queda moi ben, estamos falando de vivenda, había uns soares que o Concello pudo subastar, o sea, ingresos que perdou porque os cedeu gratuitamente á Xunta, encantados de facelo. Ahora, rebaixemos ou nos vemos con consecuencias, si acaso, non? Si acaso, consecuencias. Metamos non o centro histórico, pois, aos paneis solares e demais. Eu non digo nin que sí, nin que non, é que hai que estudalo. A mí non se, vamos, digo que na experiencia de xestión que teña non se me ocorría tomar postura de entrada porque non son capaz. O sea, o perigo é que mañán hai que dicir, moi ben, aprobamos eso, pero resulta que hai que meter o rabo entre pernas, eso non se pode facer. De verdade, iso é o que nos están propoñendo aquí. Sinto, que dicir, xa pasou na pasada moción que presentastes, en esta, que dicir, eu sinto, vamos a estar, porque non votar isto, non é que estamos ni a favor ni en contra. Simplemente que hai que mirar os estudos, se é viável, se non é viável, se o patrimonio di, se é que hai algunha experiencia na que baixarlle, imagínese, o sea, un piso que por exemplo, paga 300 euros de IBI está por 900, o sea, estamos subvencionándolle o 2%, por eso vai se meter ou non se vai meter. Hai que mirar a experiencia, se iso ten algunha relevancia ou non, e non así, porque, francamente, esta moción tiña que ver dictaminada e máis. Moitas grazas, señor Mosqueira. Señor Iván Puentes, ten a palabra. No, Pepe. Perdón, usted perdón. Señora Pardo, ten a palabra. Muchas gracias, alcalde. Bueno, señor Mosquera, sin que sirva de precedente, sí que tengo que decir que las mociones, si no se dictaminaron, fueron porque en comisión también nos dijeron que no se dictaminasen, porque desde luego las que presentó este grupo estuvieron todas presentadas en tiempo y forma, y sin que sirva de precedentes, el PSOE en este caso también la llevó para que se llevase en comisión, con lo cual luego no vengan al Pleno a decirnos que es que no se dictaminaron y que no tuvimos el respeto debido. Entonces, eso simplemente a modo de aclaración, porque se debatió en esta no sé, pero desde luego fue a comisión todo. Entonces, en relación en lo que a mí respecta, nuestras mociones fueron así. Por lo tanto, a eso me estoy refiriendo en el tema de que se nos diga que si se dictaminan o no se dictaminan. Y en lo que a esta moción se refiere, nosotros todo lo que sea bonificaciones y rebajas fiscales vamos a estar de acuerdo. Entonces, por supuesto que apoyamos esta moción en el aspecto de modificar la ordenanza fiscal y la modificación del PEPRICA. Pero la pena es que llega tarde, porque, como todos ustedes saben, desde el Partido Popular hemos presentado sendas mociones continuamente en las que solicitábamos lo que era la rebaja del IBI, la rebaja del impuesto de vehículos en el año 2022 y siempre obtuvimos, o las bonificaciones correspondientes, un no por parte del PSOE y del BNG. ¿Qué sucede? Que había una diferencia, que el PSOE estaba en el Gobierno y por eso votaba en contra. Pero en contra incluso de las propias propuestas que ellos habían hecho en campaña electoral para el mandato siguiente, es decir, del 19 al 23 incumplieron sus promesas electorales que llevaban las bonificaciones con siguientes rebajas del IBI, del impuesto de vehículos, lo mismo que nosotros presentamos al Pleno y que se votó en contra. Por lo tanto, nosotros aquí estamos de acuerdo. Pero lo que sí que le tengo que decir es que esta bonificación o estas bonificaciones que ustedes proponen para lo que es la rebaja del IBI y que dicen que es una solución para el problema de la vivienda, no lo es. Es decir, estas bonificaciones, si es que son posibles porque lo contempla la ley, no van a dar una solución a la vivienda, en ningún caso. Las soluciones a la vivienda requieren de políticas efectivas y eficientes. Esas políticas efectivas pasan necesariamente por ampliar la oferta
de los inmuebles, la oferta de vivienda pública. Eso es algo esencial. Pasa también por liberar el suelo. Pasa, en segundo lugar, porque se hagan una serie de políticas que ayuden, evidentemente, pues a los jóvenes o a las personas que son más vulnerables, tanto a adquirir una primera vivienda como, en su caso, al alquiler social. Pasa también por dotar al mercado inmobiliario de seguridad jurídica, algo que ustedes no han hecho. Y es que el Gobierno nacional lo que ha hecho ha sido precisamente todo lo contrario, dotarlo de inseguridad jurídica. Nosotros decimos sí a las bonificaciones, sí a las rebajas fiscales, pero desde luego decimos un no rotundo, como lo dijimos en el pleno de pasado marzo de 2024, a la intervención del precio del alquiler, a la intervención de la vivienda. En eso estamos total y absolutamente en contra. Entonces sí que les pido que corrijan un poco la exposición de motivos de su moción, en la que dicen que por unanimidad se aprobó. ¿Las políticas de vivienda que ha llevado a cabo la Xunta? Pues miren, 182 viviendas públicas en Pontevedra. ¿Cuántas ha hecho el Gobierno de Pedro Sánchez? En 6 años que lleva gobernando, 0. Prometió 183.000 y ni están ni se le esperan. ¿Dónde están? Y las 75 que se prometieron para Pontevedra. Por lo tanto, señor Puentes, nosotros sí que estamos de acuerdo en que se apliquen bonificaciones fiscales. De hecho, nosotros ya las solicitamos en su momento. Y también que se estudie por parte de los servicios correspondientes esa modificación del PEPRICA para el tema de los paneles solares. Aquí sí que nos encontrará. Muchas gracias. Moitas grazas, señora Pardo. Señor Puentes, ten a palabra. Brevemente, e desde o cariño que sabe que lle teño ao señor Mosquera, pero sobre o procedimento, señor Mosquera, non é o caso desta moción, porque estas non son da súa comisión, pero que o único concelleiro do goberno que non convoca as comisións cando corresponde é vostede, a última este mes, que das dúas que tiña que haber houve unha sola. Entón, dificilmente se nos pode exixir que cumplamos prazos cando ni siquiera se cumplen a convocatoria das comisións para poder dictaminar os asuntos que teñen que vir a pleno ou a acordo plenario que di cando teñen que celebrarse as comisións. Entón, non dixemos nada porque vostede efectivamente pediu disculpas na comisión e se explicou, pero non nos veña a botar agora a nos en riba a culpa de saltar nos procedimentos cando o máis básico que convocar as comisións non se está a facer. E o resto de concellos do Goberno Municipal sí que teño que dicir que son exquisitos na celebración puntual das comisións que lle corresponden. E nos intentamos, dentro de todos os límites que nos permite o regulamento, traer as mocións dictaminadas a pleno. Falamos moitas veces na Xunta de Voceiros de que non era bo leválas directamente á Xunta de Voceiros e que é mellor que foran previamente ás comisións. Levamos, eu creo que 2 meses aproximadamente, na que facemos o esforzo de que vayan previamente a comisións. Neste caso, efectivamente, coincidiu que había unha moción do PP e unha do Partido Socialista que estaban na mesma situación. Foron rexistradas minutos antes de iniciar a comisión informativa, precisamente para cumplir con ese requisito e que puderan vir ditaminadas, que puderan chegar á Xunta de Voceiros ditaminadas e vir a este pleno ditaminadas. Non se nos deixou que foran introducidas na comisión pola pouca antelación coa que foran rexistradas e dixemos, bueno, pois na Xunta de Voceiros tampouco pudo ser, entón veñen ao pleno pola vía que teñen que vir, que é a vía da urxencia. O ROP contempla 2 vías clarísimas, a urxencia ou a ordinaria, e as dúas son exactamente igual de regulamentarias e igual de válidas. Nós preferimos a ordinaria e preferimos que se debatan os asuntos en comisión antes, pero é a vía que nos deixaron para traelas, non é outra. En contra, por certo, de outras moitas veces que directamente na Xunta de Portavoces, que é unha vía moito máis urxente que esta de pasar previamente pola comisión, pois se aceptaron e demais. Non quero facer máis polémica con isto, pero bueno, que quede claro unha vez que se dio que se di. E despois, con respecto ao PEPRICA, señor Mosquera, sabe vostede perfectamente que, igual que o Plan Xeral de Ordenación Municipal, claro que é competencia da Xunta de Galicia informalo, darlle o visto bo previo a aprobación definitiva, pero o impulso para iniciar a reforma corresponde ao Concello de Pontevedra como a calquera concello, e introducir as directrices que estime oportunas tamén lle corresponde ao Concello de Pontevedra, como en tantas outras cuestións que teñen que ter informes de outras administracións. E con respecto ao Partido Popular, bueno, en fin, non vou entrar aquí en discusión porque non ven a pleno, pero entre rebaixar todo porque sí e rebaixar determinados impostos en determinadas circunstancias e en determinadas características nas que se entende que a rebaixa vai ser ao final para o Concello máis beneficiosa que non, leo o programa do Partido Socialista, señora Pardo, e verá as condicións nas que se propoñía rebaixar o IBI, rebaixar o imposto de vehículos de tracción mecánica e demais. En todo caso, cando
o beneficio que vai obter o Concello e que vai ter a cidadanía compensa esa perda de ingresos que vai ter o Concello. Neste caso, é unha intervención cirúrxica nesa rebaixa do IBI. Nós entendemos que os beneficios, obviamente, de que a xente instale placas solares, térmicas ou fotovoltaicas nas súas vivendas e de que se introduza no mercado máis vivenda da que se está introducindo a día de hoxe, compensan esa rebaixa que podería ter o Concello. E, señor Mosquera, nós non lle estamos dicindo xa que aplique X porcentaxe no IBI, que vai a perder non sei cantos cartos. Estamos facendo o que ten que facer o Pleno, pedir que o Goberno municipal estudie esta posibilidade e que os servizos económicos do Concello nos determinen que tramos, en que porcentaxe, en que condicións. E se trata simplemente de que decidir no Pleno se temos vontade política de estudar esta posible rebaixa no IBI ou non nestes casos. E, por último, con respecto a... En fin, isto xa forma parte do Senado de España, pero con respecto á aplicación da Lei de Vivenda en Pontevedra e no conxunto do Estado, eu entendo que vostedes non queren que se lle rebaixe o prezo, que se tope o precio do alugueiro a grandes tenedores, a persoas que teñen moitas vivendas no mercado e que cobran cantidades exageradas por alquilala. Nós entendemos que sí, entendemos que a xente ten que ter dereito a alquilar unha vivenda a prezo asequible. E se ademais vía como esta, a través do IBI e a través do IRPF, que o fai o Estado, por certo, podemos compensarlle a quen pon a súa vivenda baleira no mercado de aluguer, pois, insisto, como dicía antes, compensamos e atallamos as dúas variables, as dúas caras da moeda deste proceso. Por certo, Cataluña é a única comunidade autónoma que está aplicando con carácter extensivo a Lei de Vivenda e despois de declarar zonas tensionadas de alugueiro un cento de concellos cataláns, hoxe en Cataluña o prezo de alugueiro da vivenda está baixando e se están notando os efectos desa Lei de Vivenda. Desde a Xunta de Galicia esperemos que non frenen a declaración de Pontevedra como zona tensionada de alugueiro e que tamén aquí nos podamos beneficiar dese impacto positivo da Lei de Vivenda estatal. Nada máis e moitas gracias. Moitas grazas, señor Puentes. Señor Mosquera. Señor Mosquera, ten a palabra. Non pensaba intervir, pero hai unha imprecisión do calibre de que resulta que un día a Secretaría que ten que ir á Comisión de Facenda, non a de Infraestructuras, e na Comisión de Facenda os membros do PSOE nin pediron que se incorporara. Hombre... Non estabas. Claro, que... Non estabas. Bueno, da igual, quero dicir, porque exactamente... No, pero, a ver, entendo perfectamente, o problema non é ese. O problema é reiterar eso de que me saltei dúas ou tres comisións e demais, que creo que, bueno, pois convocouse cando se pudo convocar e a moita honra. Quer dizer que xa pasou ca de residuos, ca ordenanza de residuos, que máis que a Secretaría dixo que tiña que pasar por outro, hubo que ratificar os TAN. Bueno, o sea que é clarísimo, non hai moito máis que discutir. Ben, é que precisamente as declaracións que están facendo agora, que se acaba de dicir, é que non sei se é estudar estes asuntos ou é, aquí a literalidade é iniciar os trámites oportunos, porque non é estudiar, é iniciar os trámites, que é totalmente diferente, totalmente diferente. Eu, xa que tal, teño grabado unha anécdota, creo que é sumamente interesante, que un día, cando estaba facendo obras na casa, aparece un señor que era irmán dun albanel, chorando como unha madalena, cabreado e chorando. E di, que che pasou? No, que estuven facendo unha chiminea e resulta que chegan a última hora da tarde e me di que hai que derribala, que hai que facela diferente. E dillo o irmán que estaba traballando ali, pero ti cobrache igual, non? Sí, pero que eu teño de cariño o meu traballo. Bueno, pois os funcionarios municipais páselle igual. Entón, sin saber que va a facer, irmos encargando, a ver se os paneles, a ver se o gas líquido, a ver se a chimenea se pode meter ou non, que neste caso é, escribe, estuda, fai o que sea, pode dicir, non, eso non pode ser. A ver, non sei se me explico. Creo que é bastante claro cando teñen 50.000 asuntos que facer e demais. Mirarase, consultarase con patrimonio e faránse estudios previos, non faránse. Depois xa veremos o que hai. Pero aquí o que di é iniciar os trámites para aprobar eso, non di que se estudie. Estudar, sí, desde logo, iniciar os trámites así alegremente, pois suporía
pois interrompir outros traballos sin ningún pronóstico, e aprobar isto aquí, o sea, acordar isto aquí, así, francamente, non é que estemos a favor ou en contra, é que sería unha cousa totalmente terxiversada. Eu entendo o PP que quere sempre menos impostos, claro, despois non se sabe, pero despois pide en todos os plenos, pide gastos millonarios, o sea, máis gasto, o sea, que o alcalde colla a máquina de fabricar billetes e o fabrique por aí, ou que tope o tesouro de Benito Soto, que sea, para facer cousas, ahora sí, menos cartos, pero máis gasto. Iso é un auténtico fenomenal. Bueno, eu entendo, son os gamberros, bueno, formos sempre entender. Sí, home, sí, económicamente, na xestión económica, son os gamberros, son, a ver, un pouco gamberriños, vamos a decirlo así con suavidade, pero as cousas son un pouquiño máis complicadas. Moitas grazas, señor Mosquera. Usted, señora Pardo, ten a palabra. Pues aquí una gamberra económica que no iba a intervenir, pero al final pues voy a intervenir. Porque, mire, señor Puentes, vamos a ver, eso no es cuestión de Senado o no Senado, eso es una cuestión, el tema de la vivienda, que afecta a toda España. Y por lo tanto, ahí dentro también está Pontevedra, y es un tema de importancia. Mire, cuando Pedro Sánchez entró en el gobierno en el 2018, ¿sabe qué preocupación, en qué nivel de preocupación estaba la vivienda entre los españoles? En el número 16. ¿Sabe cuál es el nivel de preocupación por la vivienda ahora? El número 1. Algo mal, desde luego, han hecho ustedes en materia de vivienda, que desde que ha entrado Pedro Sánchez esto ha ido cada vez de mal en peor y es consecuencia de sus nefastas políticas. ¿Sabe cuánto se ha incrementado el precio de la vivienda desde que entró Pedro Sánchez en el gobierno año 2018? Un 37,8%. ¿Sabe cómo continúa el precio de la vivienda desde que entró en vigor la que ustedes dicen que está maravillosa, ley de la vivienda? Un 16,4%. Datos oficiales, publicados por ustedes. Y dicen que la ley es una solución. No. Y además le corrijo, el 90% de las personas que ponen su vivienda en alquiler son pequeños propietarios. El 90%. Datos también públicos y datos también oficiales. Y ponía usted de ejemplo en Cataluña. Por favor, ¿sabe cuántas viviendas han salido del mercado inmobiliario de Cataluña desde que entró en vigor su ley? ¿Sabe cuántas? 40.000. Hay un estrangulamiento del mercado inmobiliario. Mientras no haya más oferta de vivienda, no se le va a dar una solución a la vivienda pública. Eso es así de claro. O más oferta o no se da solución al tema de la vivienda. Ustedes sigan estrangulándolo, sigan retirando viviendas del alquiler con estas políticas comunistas que ustedes están aplicando, que lo único que quieren es intervenir y decirle a aquel pequeño propietario que ha invertido todos sus ahorros en comprar un alquiler, en comprar una casa para alquilar, para completarse su pensión, que solo puede cobrar esto. Yo no le voy a decir a un vecino lo que puede o no puede cobrar. Él ha comprado esa vivienda con sus ahorros y solo faltaba que venga el Estado a decirle ahora le cobra esto porque yo soy incapaz de dar una solución efectiva y eficiente al problema de la vivienda. Y como yo soy incapaz de dar una solución, entonces tú, ciudadano particular, vas a darme la solución. Pues no, muchas gracias. Moitas grazas, señora Pardo. Señor Puente Rivera ten a palabra. Sí, para cerrar o debate. Para pechar o debate, nada máis. Con respecto á Comisión de Facenda e a moción, señor Mosquera, na Xunta de Portavoces previa acordouse que esa moción fose a Comisión de Facenda e como ocurre toda a vida de Dios, entendeuse que o presidente levaría o asunto na orde do día como ocorre sempre. En todo caso, en fin, non lle darei máis bola ao asunto porque o ROP está claro que permite esta vía urxente para poder aprobar as mocións. Simplemente me sorprende as reviravoltas que lle dá a redacción da moción, porque se aplicamos o seu razonamento a calquera moción que veña a este pleno, pois é a parálise absoluta, é non facer nada, nin tomar ningunha decisión por lo que pueda pasar.
e non vaya a ser que a Xunta nos diga que non, e non vaya a ser que os técnicos digan que non sei que, inicie os trámites, e iniciar os trámites é empezar a encargar informes, estudios, en fin, que nos digan como facer aplicar esta rebaixa, si políticamente estamos de acordo en que se lle rebaixe o IBI a quen ten sistemas de xeración eléctrica solar e a quen pon a súa vivenda no mercado de aluguer a prezo taxado. É tan fácil como iso. E despois, señora Pardo, oye, pois mire, se a vivenda estaba no 16, estaba no 15, perdón, no 16, e agora está no 1, igual é que Pedro Sánchez resolveu os 15 problemas previos e xa temos a vivenda no 1, probablemente, non? Pero, en todo caso, sorpréndeme que se vostede sabe, e efectivamente é así, que a vivenda é a preocupación principal dos españois e tamén dos pontevedreses e pontevedresas, que a receta do Partido Popular sexa non facer nada, que opere el mercado e que se está subindo o precio da vivenda, que siga subindo o prezo da vivenda, non pasa nada. Entón, claro, esa é a solución, non? Pois, ao contrario, haberá que adoptar solucións. E acaba de vostede alterar toda a teoría económica sabida ata o momento. Resulta que en Cataluña é o único lugar do mundo no que se incrementa a demanda, se reduce a oferta de vivenda e sube o precio, e baixa o precio, perdón, porque os precios están baixando. Entón, a teoría económica di sempre, se hai máis demanda e hai menos oferta, sube o precio. Non pasa. En Cataluña, vese como son distintos, isto non ocurre, a teoría económica non se cumple. O certo é que en Cataluña o prezo da vivenda está a baixar, entre outras cousas, por a aplicación dos efectos positivos da lei de vivenda. Nada máis, en todo caso, moitas grazas polos votos favorables ou as abstencións, si se producen, e, señor Mosquera, estudémolo, analicémolo, aplíquelle o verbo que quera, pero movámonos para intentar estudar estas bonificacións no IBI e beneficiar os pontevedreses e pontevedresas que se poderían acoller a eles. Nada máis e moitas grazas. Entón, no tema de coñecemento, resolucións e decretos non hai intervencións. Punto D. Dación de conta do decreto da Alcaldía de Delegación de Competencias no Director Xeral de Recursos Humanos. Algúnha intervención? Non. Dación de conta do Plan Presupuestario período 2026-28. Algúnha intervención? Tampouco. Punto 12. Preguntas? Non hai preguntas. Sí que hai unha pregunta. Venga. Dedicado ao señor Junca, con todo o meu cariño. Ben, pregunta para a señora Gulías outra vez, ademais no mes de marzo moi acaído, sobre a vivenda de acollida para mulleres víctimas de maltrato. A nos cheganos a través da parlamentaria que a Xunta di que está a espera do que diga o Concello. Eu recordo que a última pregunta era xusto o contrario. Grazas. Grazas, señor alcalde. Efectivamente, na última vez que preguntaron, non lembro vostedes ou o Partido Popular, fai bastantes meses, estábamos á espera dunha xuntanza co director xeral contra a violencia machista que... Perdón? Perdón. Que se mantivo unhas semanas despois e na que quedamos en que o Concello iba a iniciar os trámites para ver se a vivenda que nos tiñamos en mente cumpría cos requerimentos que a Xunta de Galiza pedía. E tamén estábamos vendo a forma de analizar, porque existen subvencións ao abeiro da propia Xunta de Galiza para pedir ese financiamento para que nos axuden a correxir as cuestións que agora mesmo a vivenda que nos puxemos en cesión non dan, pero iremos informando cumpridamente desta cuestión. Moitas grazas, señora Gulías.
Algúna outra pregunta? Non hai rogos? Non hai rogos. Si, hai un rogo. Señor Fariña, ten a palabra. Gracias, alcalde. Bo día a todos e a todas. Un pequeno rogo con respecto a instalacións deportivas. Nos últimos meses, nas últimas semanas, houve varias lesións nas instalacións deportivas do campo de fútbol de Gato Morto por mor do estado do céspede artificial. Entón, rogaríamos a mellora do mantemento e que estemos pendentes dese tema. Vale, moitas gracias. Pois moitas grazas, señora Gulías. Vale. Pois nada máis. Se non hai máis preguntas, levanta a sesión. Bo día a todos e a todas.